Non é máis que unha subida de tasas das tarifas da piscina, pero sin decidir nunca quen a vai xestionar. É dicir, están aprobando os cambios que afectan directamente ao bolsillo dos contribuintes e dos usuarios sen decidir nen definir o modelo de xestión que se vai a utilizar. Entón, eu penso que deberíamos de ter claro que as ordenanzas deben adaptarse ao modelo de xestión e non á inversa. E, mentras tanto, hai 2 anos, como ben dicía o compañeiro, que se ten creada unha comisión para esta municipalización que non se convocou ni unha soa vez. Polo tanto, aí o interés xa se ve, xa se deixa entrever. Menos mal que nós non estamos nesa comisión. 2 anos perdidos, a pesar de ter maioría absoluta e todos os medios para poder avanzar en este punto. Por último, queríamos lembrar que no último mandato acusáronnos ao Bloque de estar en contra desta municipalización. E nunca máis lonxe deste feito, é falso totalmente. E hoxe xa queda totalmente á vista de quen está exercendo forza para que non se dé este paso de municipalización son vostedes. Non ten sentido aprobar unha ordenanza porque hai que aprobar antes un modelo de xestión. A xente merece saber quen o xestiona, como o xestiona, que servicios se lle vai a dar, que tarifas van a pagar. Está claro que nada disto ven hoxe a pleno. Polo tanto, nos vamos a votar en contra. Gracias. Moitas gracias. Primer turno, ten a palabra o señor. Gracias, señor presidente. Bueno, como se comenzou da maneira que se comenzou, vou intentar explicar o que aconteceu. A min é verdad que o señor Triñanes se veu a reunir conmigo a semana pasada para advertirme dunha cousa que estaba mal nos informes que se presentaban dentro do expediente. Eu lle dixen que o iba a ver, o vin, lle contestei por WhatsApp que tiña razón, que efectivamente hai unha cousa errónea e que o iba a comentar nas comisións informativas, e aquí nas comisións informativas se aclarou de que había un erro no expediente. E o dixen aquel día, eu presidía a comisión informativa e son testigos todos os concelleiros que asistiron a esa comisión de que efectivamente había un erro. Non entendo a que vean o número que acaba de montar o señor Triñanes aquí ao comenzo do pleno. Pero bueno, cada un definese a sí mismo efectivamente, e digo aquí públicamente para que quede grabado, hai un erro no expediente, efectivamente, ten usted razón, hai un erro no expediente. Pero xa lle dixen na comisión, xa lle mandei por WhatsApp, se quer facer usted un número, pois faga o número que queira. Vou agora a falar do punto. No pleno do día 20 de febreiro do 25 acordaba a modificación da ordenanza fiscal número 28 reguladora do servicio da piscina municipal e do pabillón da Cachada. O 27 de febreiro comeza a contar o plazo para presentar alegacións logo da publicación no Boletín Oficial da provincia. Durante este período presentáronse alegacións por parte do Partido Popular e da Asamblea de Cidade de Boironovo. Logo de valoradas as alegacións, estímase parcialmente as presentadas por Boironovo no sentido de incluir entre as bonificacións ás mulleres víctimas de violencia machista e familiar. Polo tanto, a proposta que traemos para a súa aprobación ao pleno no día de hoxe é a seguinte. Primeiro, estimar parcialmente as alegacións presentadas por Boironovo, incorporando na táboa de bonificacións ás mulleres víctimas de violencia machista e familiar. E segundo, aprobar definitivamente a modificación da ordenanza fiscal número 28, reguladora da tasa pola prestación do servizo da piscina municipal e do pabellón polideportivo da Cachada. Por certo, pola primeira intervención do señor Triñanes, non sabe vostede aínda quen forma parte da comisión. Dixo vostede que leu, pero non debeu de entender o que leía porque non sabe vostede quen forma parte. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, señor Triñanes, ten a palabra. Leo textualmente o que aprobamos, porque vexo que vostede, eu xa non sei se é que non o sabe ou é que non quere ler ou é que non sabe ler, perdóneme o exceso, pero é que... Vamos a ver. Designar membros da Comisión de Estudo a o alcalde ou concelleiro en quen delegue. Vogais, unha persoa concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular designada mediante escrito da persona voceira. Unha persoa concelleira do Grupo Municipal do BNG designada mediante escrito da persona voceira. Unha persona concelleira do Grupo Mixto proposta por escrito conxuntamente polas persoas que o integren. O arquitecto municipal, a técnica da Administración Xeral e o técnico da Administración Xeral. Isto foi proposta do Goberno votado no pleno de setembro. Unha persoa
concelleiro do Grupo Mixto, proposta por escrito conxuntamente polas persoas que o integren. E a min non me convocaron, E eu falei cos compañeros e creo que tampouco os convocaron, salvo que me mentiran. En fin. Mandoume un WhatsApp, falou aquí. Recorda usted o que me dixo no anterior pleno, cando falábamos de cousas que se decían e cousas que se presentaban por escrito? Dixéronse, acorda, cando foi do tema da base de incendios. Sí, eu falei, eu chamaronme tal, pero a min aquí por escrito eu asegurolle que aquí non teño nada. Foi vostede o que o dixo ou non o dixo? Recollo as súas palabras. Vostede chegou aquí, dixo que había un erro, pero non o subsanou. Eu outras veces vexo que cando os expedientes teñen erros, subsánanse. Por que non o subsanou este? Cando lle avisei con antelación. Oiga, mire, xa non me meto no trasfondo político de que a convocaran ou non a convocaran. Pero, polo menos, colla o informe e faga unha corrección de erros como se teñen feito en centos de ocasións. Iso é facer un número, señor Ruiz? Non, iso é exixir que teñan respeto por esta institución que representa a todos os boirenses e que vostedes non o teñen. Dalles exactamente igual. Eu recordaba o outro día un dito, había un señor hai 500 anos, 540 anos, chamábase Nicolás Copérnico, que deduceu matemáticamente que o mundo xira alrededor do Sol, non de vostedes. Eu coméntollo, porque a mellor ainda non o teñen moi claro, porque vendo como actúan deben de pensar que o mundo xira alrededor de vostedes. E cando veñen a este pleno, teñen que ter un mínimo de respeto por esta institución. Por que non subsanan algo que sabe vostede que é mentira, que llo dixen con unha semana de antelación? Podíamos ter un debate sobre o trasfondo da cuestión, pero non. E continúa no erro, e xustifícao. E se protestamos, facemos un número. Oiga, mire, non lle vai a colar. Quería falar, porque senón só falo das súas trapalladas, e quería falar un pouco tamén dos outros dous puntos das outras dúas cuestións que metemos como alegacións a esta ordenanza. A primeira aceptaron, algo bo vamos a sacar deste punto da ronda do día, polo menos. Aceptaron incluir as mulleres víctimas de violencia de xénero como beneficiarias de bonos para desconto para esta piscina, ademais nunha data tan acaída como é hoxe, 2 días da celebración do Día por a loita en contra da violencia contra a muller. E, pois é o punto positivo que sacamos de todo este punto, que polo menos esas mulleres que non estaban incluídas na súa proposta inicial, gracias á emenda que presenta Boiro Novo, pasarán a estar incluídas. E a outra emenda é bastante significativa. Nós propoñemos que, mentras non estuvera abertas todas as instalacións que se prometeron no seu día, estamos falando do tema de baño turco, de jacuzzi, do tema das actividades dirixidas, etc., que se fixera un desconto, creo que poñíamos do 30%, aos usuarios, porque non se lle estaba ofertando a instalación completa como se pensara en un momento. Mentres, esta é a parte que eu xa sabía que vostedes iban a picar, mentres non estuveran esas infraestructuras operativas. E vostedes votan en contra. Que quere decir isto? Que se esas infraestructuras foran a estar operativas en un plazo breve, votarían a favor, porque non perderían cartos. Se se foran a facer para o mes, votarían a favor, porque non perderían cartos. Sinal de que esas infraestructuras nin están operativas, nin a corto e medio plazo van a estar. Porque primou máis, e o pon o seu informe, a pérdida de cartos, que non mirar porque se lle pudera facer esa oferta á xente. Señor Ruiz, repítolle, se o fixeran a facer de forma inminente non lle costaba nada aprobalo, porque non lle daría tempo nin a entrar en vigor. Non o van a facer, non aprobaron, señal de que non o van a facer. E xa para rematar, e, recollendo as verbas, porque ao fin e ao cabo todo isto xira en torno ao mesmo, as verbas que xa dicía antes a miña compañeira, e polo cal tamén se presentaba a nosa primeira alegación. Nós aquí o que queríamos era que trouxeran dunha vez o expediente de municipalización.
Si convocaran esa comisión de municipalización, e vostede sabe que nós tiñamos un traballo feito, ainda que vostedes o desprecien, en ese aspecto, podíamos mirar de fórmulas, porque sabemos que non é fácil. Eu non vou a facer demagoxia, sabemos que non é unha cousa que se fai, dun día para outro, sabemos que é un traballo arduo e que, evidentemente, non é poñer que está municipalizada. Pero podíamos achegar fórmulas, e sabe vostede que había xa varias cuestións traballadas en ese aspecto. 2 anos perdidos, nos que nin vostedes fixeron nada e nos deixaron facer a nós. Bueno, moito me temo que a piscina, o tema da municipalización da piscina, pois ao final sexa algo que non chegaremos a ver, nesta legislatura xa a chegaremos a ver, e que veremos se a volvemos ou se a vemos en algún momento. É unha oportunidade de ouro perdida, nós traballamos moito para que esa municipalización salise adiante, pero se non hai interés por parte de quen ten maioría absoluta, pouco se pode facer. Esperemos que, en outro contexto, si que haxa xente que teña un poquinho máis interés sacar isto adiante. Moitas gracias, señor Triñanes. Señora Silva, segundo turno. ¿No? Señor García Aguiar, segundo turno, ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Boas noites. Bueno, esta aprobación definitiva desde o pasado 20 de febreiro, que veu a pleno, a aprobación inicial desta ordenanza fiscal. Bueno, isto, se non me equivoco, a partir de 1 de enero empezarase a cobrar a piscina, é un anuncio novo, xa o rédito electoral xa acabou, entón hai que empezar a cobrar. En canto ao tema da municipalización, solo hacer unha aclaración, efectivamente se votou porque era unha proposta que se viña, era do PSOE en aquel momento, e incluían ao Partido Popular en aquella comisión. Nosotros ya dijimos en el pleno que nosotros declinábamos formar parte de tal, con lo cual a nosotros ni nos notificaron, ni esperábamos tampouco a notificación, para aclararlo nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, señor Ruiz, ten a palabra. Hai un decreto a posterior de que acaba vostede de ler que modifica os integrantes da comisión, por iso dicía que ou non atendeu a todos os documentos que hai no expediente, ou hai un decreto que modifica os componentes. Digo eu a hora de alterarse como se altera, un ten que ver toda a documentación. Por outra parte, encántame que se centre no erro, encántame. O sea, non vai ao vostede ao fondo, céntrese no erro que cometín, efectivamente, e que xa expuxen aquí na miña primeira intervención, e ben, e pa diante. Cada un é libre de facer o traballo como estime oportuno. En canto á municipalización, a min gustaríame que me dixeran os partidos da oposición cal é a empresa que está levando a cabo a piscina municipal a día de hoxe, desde fai 2 anos que está aberta. A piscina creo que leva 2 anos aberta, non? Mínimo. A ver, cal é a empresa que a leva... Non, a municipalización. A ver se nos reunimos para a municipalización. Cal é a empresa que leva a piscina? Non hai ninguna empresa que leva a piscina. Temos subcontratado a limpeza con unha empresa para que nos bote unha manca a limpeza. Temos subcontratado o socorrismo e o control da instalación é municipal. O mantemento e o control da instalación é municipal. Ben é certo que non nos reunimos, esa comisión non se chegou a reunir todavía, para oficializar esa municipalización que de facto xa é así. E mentras nós estemos ao fronte do goberno, creo que vai a seguir a ser así, despois de as lamentables experiencias que ten tido este Concello a hora de poñer esa instalación, ese servicio en mans das empresas. Eu creo que sempre estuvo en mans das empresas, que me corrijan por si me equivoco, vale? Eu creo que unha vez que se construe xa se pon en mans dunha empresa e logo hai un proceso un pouco duro con esa empresa a hora de que se vaya e se volve a dar a outra empresa e cando chegamos nós, a experiencia de como as empresas utilizan esa instalación pois é lamentable. Entonces, mentre nós estemos aquí, o control da instalación vai a ser municipal como é a día de hoxe. Repito, o mantemento é municipal, o control de accesos é
municipal, e así vai a seguir a ser. Efectivamente, solicitan a inclusión os compañeros de Boiro Novo das mulleres víctimas de violencia machista e tomamos a ben incluílo. Logo solicitan o 30% de rebaixa. Bueno, na documentación que aparece no expediente hai un estudio económico feito pola Tesorera Municipal, creo que é donde fala das cantidades que custa o servicio e das cantidades que se van a recadar con estas tarifas que nos poñamos, que aprobamos no día de hoxe. A diferencia é un 40%. Entón, o descuento para a totalidade do servicio a día de hoxe xa é do 40%, máis dun 40%. Entón, non vamos a facer un 40 máis un 30. Non podemos facelo porque temos que asegurar o servicio. E por iso hai que aprobar esta tarifa. Por último, indicar esos precios especiales que aparecen en esta aprobación, que vai a ser un precio especial para os xubilados, un precio especial para os pensionistas, para os desempregados, para as persoas con discapacidade, para os maiores de 65 anos, para as mulleres víctimas de violencia machista, así como un precio especial tamén para os xóvenes de menos de 25 anos. Todos esos grupos van a estar bonificados en esta tarifa, que esperemos que sala aprobada no día de hoxe. Moi ben, moitas gracias. Pasamos á votación deste punto número 2 do orden do día. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? 6 votos en contra, polo cal abstencións 0. Queda aprobado este punto número 2 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, é o expediente 5331/2025, a aprobación inicial do regulamento de funcionamento de réxime interno do coworking e do viveiro de empresas La Barbanza do Concello de Boiro. Primer turno de intervención. Señor Tenías, ten a palabra. Nada, anunciar o noso voto favorable a este ordenamento e decirlle ao señor Ruiz que o funcionamento é en precario porque non hai unha sola actividade dirixida dende que se abreu, que se fixera, e sabe vostede que para facelas hai que municipalizar. Así que, por favor, non nos trate outra vez de tomar o pelo. O único que teñen é abertas as portas e os socorristas. Hai algunha actividade dirixida? Hai algún curso de natación? Aquallín? Hai algo deso? Algo no ximnasio? Absolutamente nada. Por qué? Porque non poden contratar, porque non teñen feito nin o expediente de municipalización, nin ninguna licitación no seu caso. Punto. Muchas gracias. Primer turno de intervención, señora Silva, ten a palabra. Gracias. Home, eu tamén quero ir a facer hincapié nese sentido, porque que nos traten de parvos non é. En fin, deixémolo estar. Bueno, hoxe traise ao pleno a aprobación inicial do regulamento do funcionamento para o coworking do viveiro de empresas. Ao tratarse dunha aprobación inicial deste regulamento, bueno, ainda queda un tempo de exposición pública, no caso se poderán presentar emendas e alegacións, en todo caso, ímonos a abster por prudencia. De todas formas, parecenos ben, por fin o viveiro de empresas vai ofrecer máis posibilidades e axustarse á finalidade para o que foi feito no seu día, que é, entre outras cousas, ofrecer espacios para os emprendedores e para o outro emprego. O BNG sempre aposta polo viveiro de empresas como un espacio de creación de emprego, dando a oportunidade e facilitando o emprendemento a todos aqueles que o precisen. E gustaríanos lembrar neste momento tamén que o viveiro de empresas foi construído por un goberno do BNG e que se aposta polo fomento de emprego e formación trouxo para Boiro no seu día no 2010 o recoñecemento estatal da cidade da ciencia e da innovación. Vale, moitas gracias. Moitas gracias, señor Silva. Primer turno. Sí, ten a palabra. Bueno, nos a anunciar que nos vamos a abstener a aprobación inicial e despois. Moitas gracias. Señor Ruz, ten a palabra. Sí, simplemente explicar un pouco o punto. O Concello de Boiro dispón no Centro de Formación de Espiñeira dun espacio destinado ao viveiro de empresas e a coworking, chamado La Barbanza, que a día de hoxe constitúe centro de emprendemento municipal.
Se ben esta instalación conta cun regulamento de funcionamento publicado no BOP da Coruña de data 21 de xaneiro do 22, coa finalidade de optimizar a xestión, adaptar as condicións aos novos requerimentos e demandas non só das persoas emprendedoras, sino tamén das empresas, e mellorar os servicios ofrecidos, faise necesaria a aprobación dun novo texto regulador. Este novo regulamento sustitúe e derroga o regulamento anterior co obxectivo de proporcionar un marco normativo máis completo, claro e adaptado á realidade actual destas instalacións. E por isto, que o que propoñemos para a aprobación do Pleno é, primeiro, aprobar inicialmente o regulamento de funcionamento e réxime interno do viveiro de empresas e coworking do Concello de Boiro, sendo o texto a aprobar o que se recolle no documento a disposición dos concelleiros no día de hoxe e logo da aprobación a disposición de todo aquel que queira coñecelo. Segundo, abrir un período de información pública por espazo de 30 días hábiles mediante a publicación de anuncio no Boletín Oficial da Provincia no tabuleiro municipal para a presentación de alegacións e ou reclamacións, outorgando a audiencia polo mesmo prazo ás asociacións empresariais inscritas no rexistro municipal. E terceiro, que rematado o período de información pública o Pleno nun acto unitario deberá resolver as alegacións ou reclamacións e proceder á aprobación definitiva do regulamento. No caso de non presentarse ninguna reclamación ou alegación, entenderase definitivamente aprobado o acordo ata entón provisional. Moitas gracias. Alguén quere intervenir no segundo punto? Non? Pasamos á votación? Sí? Se lles parece. Moi ben. Votos deste punto número 3 do orden do día. Votos a favor? 10 votos a favor. Votos en contra? 0. Abstencións? 5 abstencións. Moi ben, moitas gracias. Queda aprobado este punto número 3 do orden do día. Pasamos ao punto número 4 do orden do día. É o expediente 5362/2025, moción presentada polo Grupo Municipal do BNG o 5 do 11 do 2025, relativa á reivindicación do 25 de novembro de a necesidade de incrementar os recursos públicos para poder facer fronte á violencia machista. Primeiro turno de intervención, señor. Ten a palabra. Simplemente anunciar o noso voto favorable. Creemos que calquer tipo de axuda, especialmente calquer incremento nas cuantías para acabar con esta lacra ou polo menos paliala no que sea posible, son propostas benvidas. E nada, volver a facer fincapénos para esta cuestión. Bueno, viña esa alegación á tasa da piscina, que era o tema de que tamén estas mulleres puderan disfrutar dun desconto a hora de poder usar esta instalación municipal. E despois unha cuestión para o goberno, porque xa non é algo que personal, non que xa vai a xente mo dixo, cando fagan os actos institucionais, a ver se escollen unha hora na que poida asistir máis xente, porque hai xente interesada e que un día laborable ás 11 da mañá, pois moita xente, como comprenderá, non pode acudir, e moita xente me preguntou se había algo á tarde ou se iba a facer algo máis o Concello, e dixen, o acto institucional é ás 11 da mañá, entón, bueno, se outras corporacións o facían pola tarde, non sei se poderían vostedes mirar esa cuestión para que houbera unha participación máis da veciñanza. Moitas gracias. Sí, primeiro turno. Non sei se queren que lea o motivo de exposicións agora, como é un pouco longo, por iso digo. Ben, neste 2025 cúmplense 18 anos da Lei Galega contra a Violencia Machista, aprobada no 2007, despois dun intenso traballo de escoita social. Esta foi unha lei pionera e vanguardista a nivel europeo. Contemplou a visión da violencia contra as mulleres en todas as súas dimensións, como consecuencia do patriarcado, ampliou o seu recoñecemento máis alá do ámbito da parella e deseñou medidas integrais de sensibilización, prevención, protección e apoio ás mulleres que o sofren. Desde entón, grazas á presión da mobilización feminista e ao esforzo de distintos colectivos, tamén do nacionalismo, houbo distintas melloras e puxéronse en marcha recursos importantes, porén non é suficiente e o sistema de loita contra a violencia machista en Galicia sofre a deslía do Partido Popular no desenvolvemento do marco legal e dos recortes aplicados nos servicios públicos durante as crises económicas. Os aspectos recollidos na lei, como garantir a atención psicolóxica na atención primaria, non son hoxe unha realidade
nunha sanidade pública en crise. As axudas económicas son aínda menores as aprobadas pola lei, casi 2 décadas, e non recollen o medre da carestía da vida. Non existe unha axuda periódica que incluya as víctimas de violencia sexual. Non se garante a formación especializada dos profesionais que traballan na cadea de atención á violencia machista. O ámbito xudicial segue arrastrando unha enorme revitimización, falta de financiamento de persoal para os CIM, e ámbitos estratégicos como o ensino público non hai un verdadeiro plan de educación afectivo-sexual. Eliminouse a materia de igualdade e o Partido Popular intenta impoñer mecanismos de control ideolóxico para restar espacios ás iniciativas feministas do profesorado e do estudiantado. No verán do 2025 coñecemos un informe demoledor do Consello de Contas no que se avalía as políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero no período de 2018 a 2022. Entre outras cuestións, este informe sinala, maila a súa importancia, a Xunta de Galicia só destina un 3% dos seus recursos. Ademais, o informe sinala o recorte de personal e a falta de construción dun sistema público directo ás vítimas, de maneira que o Goberno galego foi descansando as funcións que lle son propias nos concellos, sobrecargándoos ou privatizando os servizos. Así, no período de 2018-2022, os centros de acollida para vítimas de violencia son entidades municipais ou propiedades de entidades privadas. Tan só o Centro de Emerxencias para Vítimas de Violencia de Xénero é un centro propio. Da mesma maneira, tal e como denunciaron colectivos feministas profesionais e o Bloque, no ano 2024 a Xunta privatizaba centros de crise 24 horas para a atención da violencia sexual. Máis de 9 meses despois da súa posta en marcha, a Xunta do PP segue ocultando esta información. A privatización, precarización ou carencia de servicios públicos son un obstáculo para a loita contra a violencia machista. Por iso é fundamental tanto acrecentar os recursos económicos para este ámbito como reforzar os servicios públicos. Algo tan sensible como a atención á violencia sexual non pode pertencer a empresas de multiservicio vinculadas ao Partido Popular, como son Eulen ou OHL. E os graves incidentes coas pulseiras de control telemático no Estado español tamén son unha alerta sobre as carencias dos recursos que están a presentar en mans privadas. Neste 2025 cúmplese xa 30 anos da Declaración de Beijing. Hai que recordar que se recoñecía internacionalmente algo hoxe abertamente, que é a violencia de xénero. É un obstáculo para o logro dos obxectivos da igualdade e do desenvolvemento da paz e que menoscaba e impide o gozo da muller dos seus dereitos humanos e das liberdades fundamentais. Daquela, equiparábase por primeira vez a violencia contra as mulleres como violencia de xénero, entendendo esta como unha construción cultural susceptible de ser modificada a través dos procesos de socialización. No contexto do avance e da normalización das posicións negacionistas que coincide coa defensa ultraliberal do baleirado dos servicios públicos, urxe unha resposta que aposte por un feminismo máis recursos, máis servicios públicos. Temos que denunciar de forma clara e directa que cuestionar a violencia machista é violencia machista e que privatizar e desmantelar os servicios públicos resta capacidade na loita pola igualdade e contra a violencia machista. No 2024 foron asesinadas, segundo as estadísticas oficiais, 5 mulleres en Galicia. Hoxe hai máis de 6.000 casos en Biogen. E no que vai do 2025 houbo feminicidios e intentos de feminicidios en Galicia. A violencia machista é unha realidade incuestionable. Constitúe un problema de dereitos humanos
é o principal problema das mulleres. Polo tanto, as institucións deben reaccionar reforzando recursos e servicios públicos. Por este motivo, a Corporación Municipal do Concello de Boiro denuncia que o negacionismo da violencia machista é unha forma de violencia machista e reafirma o seu compromiso co reforzo dos servicios públicos, o aumento de recursos do sistema de protección e de atención ás víctimas e, así mesmo, anima a veciñanza da localidade a secundar as mobilizacións do movemento feminista. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG somete a debate esta moción e solicita á Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Instar a Xunta a adoptar as seguintes medidas: atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuais para prevenir a prevención integral da violencia de xénero na comunidade autónoma no período comprendido entre 2018 e 2022 e, singularmente, pautar o incremento de personal, o incremento de orzamento destinado á prevención e sinalización á planificación dos procesos de contratación, subvencións e publicidade e concorrencia para a súa aprobación dun plan estratégico específico para loitar contra a violencia machista. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller, co obxectivo de reforzar e ampliar as redes de CIM. Reinternalizar o sistema público dos centros de crise 24 horas para a atención ás mulleres vítimas de violencia sexual e brindar a prestación deste servicio con cadros de personal suficientes para garantir a atención presencial, así como aprobar para a súa posta en marcha no ano 2026 unha axuda periódica específica para estas vítimas de violencia sexual. Gracias. Moitas gracias, señor Silva. Segundo, primer turno, señor Treus. No, primero. Vale, perdón. Estoy abardado. Ten a palabra. Segundo turno. No. Pois, segundo turno. Sí. Segundo turno. Ya. Vale. Sí. Bueno, boas tardes. Que tempos aqueles... Non me iba a dicir o que estades pensando. En que nesta corporación, este día, o día 25N, se hacía unha declaración institucional que a todos, tanto o PSOE como a nós, como a BNG, digamos os que temos en representación supramunicipales de partidos, nos mandan a todos a moción. O Partido Popular está aquí, non a presentamos por registro, porque nos entendemos que este día o que hai que deixar é as loitas partidistas e a facer unha declaración institucional, ou así se viña facendo antes, non sei por que ahora non. Despois de escoitar a compañera do BNG que presenta esta moción, súa exposición, o corpo che pide que votar que non, porque case a violencia de género é responsabilidade íntegra do Partido Popular. Non vamos a ser uns cafres, vamos a externos, porque evidentemente. É curioso que fala do tema do fallo das pulseras famosas, pero non fala nada na resolución, pedindo aclaración, xa non digo responsabilidades e todas estas, non, aclaración, que pasou con esas pulseras e tal, non. Aquí se trata de facer un día que debía ser, xa digo, dunha declaración institucional, tal, que creo que non vexo aquí en ningún dos adversarios políticos mala intención que estén a favor da violencia de género, todo o contrario. Pero, bueno, xa digo, que pena aqueles tempos en que se facía unha declaración institucional de acordo entre todas as forzas da corporación. Nós, como dixen antes, tiñamos a nosa moción, nós non a presentamos porque creíamos que se podía facer esa declaración institucional. Lamentablemente, parece que a actitud política é outra, pues nosotros nos vamos a abstener esta propuesta tal, porque evidentemente votar ya culpa de toda a violencia de género, según a exposición, a compañera do BNG, que é do Partido Popular, pues non é de recibo. E xa digo, o corpo nos pedía votar en contra. Pero bueno, non vamos a ser tan violentos, e vamos a absternos nada máis.
Tamén podría ler, a nos deron o argumentario, como lle deron a ustedes, supoño. Non, bueno, pois mira, tamén é a túa concejalía, tendrás que tela máis tal, non? Si estou de acordo que se comentou de que para ir a los actos así, eu entendo que nós tamén o facíamos ás 12 da mañán, era de opinión que se debían facer incluso mellor polas tardes e demais, non, para que poder asistir veciños e veciñas, porque, bueno, a xente traballa e por temas de traballo non poden asistir aos actos que se hacen este día. Pues, bueno, eso é unha cosa que tedes que valorar vos, que son o equipo de goberno. En canto que se dixo, pois, bueno, eso, extrañame que desde o BNG tan duro en Galicia, pero tan blando en Madrid, non? Como non se pide responsabilidades polo tema das pulseras que fallaron en su prevención, de la violencia de género. Tamén me extraña que non pidan, polo menos, xa non digo a súa derogación íntegra, pero si unha modificación da lei do sí o sí, non? Despois de que haya producido 1.450 rebaixas de penas en agresores sexuales e as carcelacións de 126, non? Pois, bueno, si se usa o 25N para decir que o maltratador é o Partido Popular, pois, bueno, pois xa hemos cambiado un pouco o que era política a outro tipo de situación. Eu entendo que a compañera lle mandan o argumentario de arriba, e, bueno, é o que hai. Pero nada máis. Moitas gracias. Muchas gracias. Segundo turno, señor Treus, ten a palabra. Moi brevemente. En primer lugar, aquelas cuestións que salieron daqui no pleno. Efectivamente, en este Concello víanse facendo unha serie de declaracións institucionales por este día que eu tamén son partidario de recuperar. E non se fan porque desde fai uns anos os partidos políticos presentan mocións. Entón, que de sentido, se un partido político, non tampouco, se un partido político ou varios presentan unha moción polo 25N, ao final resulta non ten sentido facer as dúas cousas. Facemos unha, e eu son partidario tamén de poñernos de acordo e facer... Si me disculpas, si me permite, alcalde, porque este tengo que entender. O que sí que se facía, se algún presentábamos, oye, facemos unha declaración institucional, facíamos un receso de tal, e as distintas resolucións, pois, bueno, se pactaban e se facía. Eso era o que se facía antes. Normalmente solía esa proposta, viña normalmente do equipo de goberno. É o único que vos podo decir, botar unha pedriña, nada máis, pero non é máis a lo de eso, vale? E en canto a referencia do día do acto, efectivamente, aquí hubo intentos varios de facer polas tardes, os fines de semana, intentar cuadrando as datas, non salían, non resultaba, non había afluencia. Ao final, facela entre semana permitía que tamén viñeran os centros de ensino, que viñeran as entidades, e había máis influencia entre semana que fin de semana. Non só este goberno local, o anterior, pregunte a súa predecesora, un xoves, por exemplo. Ahora mirando en internet, foi o que atopei. Isto en relación ao que estábamos falando. E despois, evidentemente, estamos de acordo coa moción do Bloque Nacionalista Galego, a violencia de xénero, xa dixemos tamén, o día 25 de novembro é unha lacra que temos que pelear para erradicala. E máis alá das consideracións de ideoloxía, sí que quería fazer mención moi brevemente unha serie de feitos consumados. Xa sabedes que eu digo sempre que dato mata relato, bueno, pois os feitos tamén. E efectivamente, desde a Concellería, pois o que vemos é que a Xunta ven reducindo, e se miras os orzamentos da Xunta do ano 2025 ao do ano 2026, hai unha reducción das partidas destinadas á violencia de xénero. Mentras o Goberno de España danos unhas subvencións directas a todos os municipios de España en materia de actividade, sensibilización e información contra a violencia de xénero, as da Xunta non. As da Xunta concurrimos. Pareceme perfecto, pero non está ben que uns concurramos e con outros concellos a Consellería de Política Social firma convenios a dedo. Isto non pode ser. Temos que ter todos as mesmas garantías e facilidades.
No noso caso específico, como xa digo, concurrimos a esas subvencións, temos unha subvención coa que pagamos solo parte dos salarios do persoal do CIM e hai outras moitas subvencións. E estou pensando na de rehabilitación, certificacións e reforma e adquisición de mobiliario e equipamento informático dos CIMs, que é unha subvención da Xunta, pois que vemos como que no ano 2025 destinaron 770.000 euros, nos quedamos en lista da garda, como outros tantos concellos, porque resulta que nesta subvención solo poden utilizar os fondos para 3 mancomunidades e 10 concellos. Pero mentras a Xunta vai a facer este ano gastar 1 millón de euros nunhas furgonetas para atender ás vítimas e atender ás mulleres de violencia de xénero e, bueno, a todas as persoas vulnerables que acuden no CIM, non? Eu creo que, bueno, tanto eu e, evidentemente, este goberno local pensa que, e este grupo pensa que a Xunta ten que dirixir os orzamentos onde ten que dirixilos e destinar os esforzos onde ten que destinalos, ten que aportar máis investimento aos CIMs, ten que dar máis atención ás mulleres, ás vítimas, ao colectivo LGTB e, como xe digo, todas as persoas que son usuarias, e dar máis recursos e que sean de forma coherente para que cheguen realmente aos concellos que son efectivamente as entidades que están atendendo a violencia machista, a violencia de xénero e a violencia contra as mulleres e o resto de actividades que se fan desde o Centro de Información á Muller. No noso caso, temos un centro que atende a mulleres e a outros colectivos, evidentemente de Boiro, pero tamén da Pobra, de algúns de Noia, de Lousame, de Rianxo, bueno, moi orgullosos do que facemos, moi orgullosos das técnicos e reclamar máis investimentos porque é o que necesitamos para seguir mellorando a sociedade. Nada máis. Moitas grazas, señor Treus. Pasamos á votación deste punto número 4 do orden do día. Votos a favor. 11 votos a favor. Votos en contra. Ningún. Abstencións. 4 abstencións, polo cal queda aprobado este punto número 4 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 5, expediente 5519/2025, moción presentada polo Grupo Municipal de Boiro Novo para completar a terceira fase do saneamento do río Coroño. Ten a palabra, señor Trillanes. Gracias, señor alcalde. Bueno, traemos esta moción porque, bueno, por facer un pouquiño de memoria do que pasou no último ano. Hai xusto un ano traían vostedes un plan de obras no que de forma anexa aparecía a obra do saneamento para as aldeas de Cures e Ameán e Carboeiro. Un plan de obras que non estaba dotado de partida presupuestaria, máis alá de si sobraban cartos, faríase esa instalación. Finalmente, como era previsto, os cartos que nos deu a Diputación non foron os necesarios para completar a obra e a instalación quedou, ese saneamento quedou en papel mollado, non se fixo e, un ano máis que eso queda sin facerse, non? E, quixemos presentar esta moción porque hubo xente dali, desas aldeas, que se puxo en contacto comigo e me dixo, e ora isto en que queda? E, non tuveron cartos, non teñen tampouco a obligación de traelo para o ano, salvo que queiran traelo, entón, vamos a presentar unha moción para que non pase como outras moitas cousas que tamén quedaron aprobadas no seu momento e que acabaron nun caixón e da que sempre fago unha retaíla de exemplos en este pleno e que, non vou facer porque, creo que xa aí está a hemeroteca. Si vexo que fai falta, fago. E entón, para decirlle que a xente de Cures quere o saneamento. A pesar de que aquí debatimos sobre a ubicación da proposta, de como iba a ser, ainda así, recorda, dinlle un voto de confianza, dicindolle, oiga, mira, fai falta o saneamento, non estamos de acordo en moitas cuestións de como se vai a facer a obra e onde se vai a facer, pero, mentras non nos dan os cartos, temos tempo a modificar eso. Finalmente, non nos deron os cartos e non se fixo. En este aspecto aquí quero decir unha cousa,
e tamén quero que a xente das aldeas de Boiro, porque non é cuestión deste goberno, é cuestión xa histórico neste concello, a xente das aldeas e do rural de Boiro se dé conta de como as diferentes corporacións tratan ao rural de Boiro, e faino de forma inconsciente e automática. Chegaron os cartos á Diputación no seu momento e non, valga a redundancia, non chegaban, quedábanse, canto era, 200 e pico mil euros curtos para facer a obra, alrededor, poñámoslle 300.000 euros que non daban para facer a obra. E entón, pois claro, non se fixo. Vostedes tamén tiñan a opción de poñer cartos propios, de cofinanciar a obra. Vese moi ben a diferencia que hai cando non chegan os cartos para algunhas obras, corremos apresuradamente a aprobar partidas e a aprobar préstamos se fai falta, e en cambio, cando se trata das aldeas, se non chegan os cartos, pois, bueno, haberá que seguir esperando. E un exemplo claro témolo este ano. Hai un informe de intervención que teño aquí, do día 18 de xuño, no que decía que non chegaban os cartos para a Casa da Cultura. Facía falta 1,5 millón porque non era asegurado que nos fueran a dar os fondos Next Generation, e entón había que poñer os cartos, ou senón non se facía a obra. Carai, 10 días e xa veo a pleno. 1,5 millón de euros. 1,5 millón de euros para o centro de Boiro e para o seu capricho de facer esa macroobra na Casa da Cultura. 10 días. En cambio, para a obra de Cures facían falta 300.000 euros e aí non se pideu ningún préstamo. Bueno, é a diferente tabla de medidas ao rasero que temos con respecto a unhas cousas e as outras. E, bueno, xa lle digo, non é cuestión súa, creo que é unha cousa que se repite, pero é que este ano o exemplo está claro e é reciente. Como se tratan determinadas obras no centro de Boiro con unha premura, como é xustificado endebedarse ata por 5 veces máis do que costaría arrimar os cartos para facer o saneamento en Cures, aí sí que estaba xustificado e facelo con 10 días, e en cambio os cartos non chegaron da Diputación, non nos chegan para facer o de Cures, pois, bueno, pois cando cheguen xa veremos si o facemos. Non, por eso ven aí a nosa moción, para que se comprometan con esa obra e para que se comprometan o ano que ven con esa obra. E da forma que sea, sexa con financiamento da Diputación, sexa con financiamento da Administración que sea, presentan vostedes unha moción máis adiante que lle piden á Xunta cartos, pois da Xunta se llos quere dar, do Estado, de quen sea, e se non chega que poña ao Concello. Pero tómense en serio esta obra, porque a xente querea. E tómense en serio que fai falta o saneamento integral. Non se olviden de que hai 3 aldeas que siguen esperando e que seguirían esperando ca súa proposta, que son Loxo, Pomar do Río e Enseño. Fai falta o saneamento tamén para ali. E fai falta en outros sitios, que xa sei o que me vai a decir. Pero máis ao meu favor. Se o quere así, máis ao meu favor. Entón, tómense en serio, faltan aínda, increíble que no século XXI aínda haxa núcleos dun concello como a Boiro sin cubrir o saneamento, e mentre estamos gastando os cartos en outra serie de cuestións, home, que eu creo, na miña humilde opinión, que non son tan prioritarias como pudera ser eso. A maiores tamén solicitamos que manteñan xuntanzas ca veciñanza para decidir a ubicación do lugar, porque, bueno, a verdade é que durante todo este ano foi todo unha retaíla de chamadas de xente preocupándose de que si onde o iban a poñer, de que si o iban a facer. Eu decía unha e outra vez, han de vir a falar con vos, a min a día de hoxe, dinme que salvo que vostedes foran a algunha cuestión en privado ou tal, un acto público non tuveron en Cures. O ano pasado, cando na anterior legislatura, recórdase que vostedes facían aquello de un café con el alcalde. Pues, ali o café xa ten que estar rancio, se esperan a que cheguen ustedes aí a explicarlle esas cuestións. E dígolle dende alguén que, repito, non lle votei en contra da obra. Así que tampouco me pode tomar como nada personal, pero é que, claro, moitas veces as formas tamén quitan a razón, non solamente o fondo. Falen que a xente de Cures, expliquenlle o proxecto, que poidan participar, repito, a ubicación non era máis axeitada, eu tampouco estaba de acordo, quizáis fosa económicamente a máis barata, non o sei, pero dende logo
nin creo que medioambientalmente o impacto visual e, sobre todo, o perxuicio que iba a ter, porque había que facer unha serie de expropiacións, eu creo que había que darlle unha volta para ver se se podía evitar. Falen ca xente previamente, pero non se olviden, e no próximo orzamento que traia un ano que ven, ou no próximo plan de obras, ou no que sea, traian obra porque non pode agardar máis, levan máis de 15 anos esperando polo saneamento. E, bueno, basicamente, ese é o meu primeiro turno de intervención, que, bueno, é unha demanda que pide a xente de Cures e que creo que non deben de esperar un minuto máis a que se lles execute. Moitas gracias, señor Triñanes. Señora Silva, primeiro turno ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, con motivo desta moción, imos votar a favor, evidentemente. Para o BNG, o saneamento integral do noso municipio non é unha opción, é unha prioridade. Nós tamén levamos anos dicindo que se leva retraso, é imprescindible completalo canto antes. De feito, dende o BNG, todos os anos emendamos os orzamentos da Xunta cunha proposta para unha segunda depuradora. Este ano fixémolo outra vez, porque a que temos, máis que nada, presenta moitas deficiencias estruturais e de salubridade pública, como xa veñen denunciando moitos veciños de Cabo, polos cheiros e demais. Non dá abasto en determinadas épocas do ano, é ben sabido. E para o BNG, coidar a calidade das augas e da nosa ría é fundamental para o futuro dos nosos sectores productivos. Gracias. Gracias, señor Silva. Segundo turno, primer turno, señor Ruiz, ten a palabra. Sí, o café levámoslo novo cada vez que vamos, non temos café jardado para levámoslo novo. A parte da broma, en este primeiro turno vou a pedir unha aclaración, vale? Nós temos moitas ganas de votar a favor desta moción, pero hai que aclarar porque o que di exactamente é elaborar un proxecto de saneamento integral para a terceira fase do río Coroño e dotalo da partida orzamentaria necesaria antes do fin do actual mandato. Eu vou a pedir unha aclaración, vale? Si esta dotación ten que ser con fondos propios ou na búsqueda de fondos por parte da colaboración de outras administracións, vale? Nós, se é con fondos propios, entenderá que vai ser imposible que aprobemos porque sería moi peligroso por a nosa parte comprometernos a isto, pero se é búsqueda de financiamento, eu adiántome xa a decirlle que vai a ter o voto favorable do Goberno. Acláreme, por favor, este punto. Moi ben. Segundo turno, ten a palabra, señor Triñanes. Creo que xa expliquei na miña primeira intervención, o sea, os cartos dame igual onde os fagan. Solo lle decía que ese traballo que vexo que lle costa de meter fondos propios en isto, para outras obras non lle costa tanto. Me repítolle, tardaron 10 días en pedir un préstamo de 1,5 millóns de euros para a cachada. A min paréceme, non sei, a min paréceme máis prioritario isto e me parece máis justificado pedir un préstamo. Canto facía falta? 300.000 euros? Non sei. Que fai máis falta? Digo a vostede, que considera máis necesario? Pedir 1,5 millón de euros para a cachada ou 300.000 euros para o saneamento integral, para rematar o saneamento integral do río Coroño? Cuestión de prioridades. Fágano como poidan, cos cartos que lles dean. Xa lle dixen, presentan unha moción vostedes máis adiante, vou a votar a favor. Se lle dan os 2 millóns que lle piden á Xunta, xa saben onde teñen que meter. Pero fágano. A xente quere que llo fagan, dalle exactamente igual de onde saquen os cartos. Para iso son o goberno. Para buscar a fórmula. Só lle digo, por favor, non se me excusen os fondos propios, cando vexo que se meten fondos propios en outras mega obras, que eu creo que son de menos utilidade que isto. Polo menos a súa magnitude. Non digo que non sea de utilidade reformar a Casa da Cultura, pero, bueno, comprenderá que podía ser un proxecto un pouco máis humilde e ao mellor podíamos sacar cartos dali para isto. Vou coller a man do que decía a miña compañeira aquí do BNG con respecto ao tema da depuradora de Cabo, porque é certo, fai boa falta. E, bueno, outra cuestión que a min me xurde dese tema é como pensan facer, a ver se ten a ben contestarme, se teñen algunha idea,
como pensan facer para absorber a cantidade de caudal que vai a xerar as novas 940 e pico vivendas que van a facer en Barraña? Porque como iso vai a todo para a depuradora de Cabo de Cruz, porque supuestamente un dos motivos, e eu comprei, un dos motivos polos que se facía ou polos que vostedes presentaban este proxecto de Cures era, bueno, pois tamén no que se facía unha pequena édar ali natural, ali era precisamente tamén non saturar aínda máis a depuradora de Cabo de Cruz. Pero, claro, se van a facer vostedes o doble de vivendas das que hai en toda a parroquia de Cures ali en Barraña e as van mandar para Cabo de Cruz, non sei eu moi ben se unha cousa vai a compensar a outra, a ver se en algún, non sei en tempo que se ora en este pleno, pero se en algún momento o pode explicar, porque a mí parece un pouco incoherente, a verdade. Nada máis, repítolle, o tema dos cartos en onde vostedes vexan. Pero, bueno, xa lle digo, se hai que arrimar cartos do Concello, eu voulles a votar a favor e yo vou a defender ademais. Non só lle voto a favor, incluso yo defenderei. Así que por eso non se preocupe. Moitas gracias. Gracias, señor Triñanes. Señora Silva, segundo turno, ¿no? Señor García Díaz, ten a palabra. Sí, muchas gracias, señor presidente. Bueno, nos vamos a votar a favor. No se veña arriba, señor Xurxo. Do que se falou, en canto aos cartos, van recibir do POS deste ano, bueno, para o ano que ven 1.400.000, me parece que é, cos adicionais, préstamo e toda esa historia, creo que é 1.400.000, polos números que fixe, supoño que ya chegou a circular, non? Non me acordo canto se iba ao proxecto, 600, bueno, creo que son 500 e pico, me parece que se pode xa unha das partidas, que mira, hai que dar fondos propios, como di o señor Xurxo, a diferencia, non? De todas maneiras, o que sí sería importante aclarar, porque creo que usted dixo aí atrás, cando fora o POS, que se cambiou, que se quitou o proxecto, creo entender, rectifíqueme se é certo, que non se podía colocar a depuradora esa donde tiñan previsto, en principio, non sei se era por augas ou por algún problema, non me acordo, creo que iso, pero tampouco non quero afirmalo, por iso tal. Creo que iso posiblemente non xa o dixemos, que para non ser un dos problemas que tiña o proxecto é que a iso hai que darlle unha volta. En canto, como xa se falou de outra depuradora e demais, creo que habrán mirado, cando se fixo, vamos a falar que así entende todo o mundo, cando se fixo o paseo este fluvial, que é unha obra de alcantarillado, aunque despois se fixo por riba do paseo, incluso el tema de Esteiro e de Subuqueiro, entregárase previamente un informe de Augas de Galicia, un tocho tremendo que ten que estar arriba en urbanismo, en donde se saneaba todo o Concello de Boiro, ¿no? E aí se hablaba de la posibilidad de una segunda depuradora y para descolgar parte del saneamiento actual que iba para una y para otra, ¿no? Eso sería un poco la contestación que le pedían del plan parcial de Barraña. Quizá a través de ese documento, pues, que también iban contempladas estas aldeas, pues bueno, es un poco lo que se podría plantear, como se lle entregaron a conselleira, donde se pode plantear a través del, porque eso es la idea que tenía en su día Aguas de Galicia, hecha por técnicos, no por políticos, de lo que se había ser el saneamiento integral del Concello de Boiro. Quizá a partir de aí se debe traballar e despois, como di o compañeiro de Boiro Novo, pues buscar os fondos onde sea necesario. Eu propoño que hai no próximo POS, creo que son, sin sumem, creo que era 1.400.000 entre todas as partidas correspondentes, creo que podía dedicarse concretamente a un proyecto solo que 500 y pico mil euros, me parece que podrían corresponder, bueno, y si es algo más, pues bueno, pues como dijo el compañero de Boiro Novo, a aportar fondos propios. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, señor Ruiz. Segundo turno, ten a palabra. Ben, agradezo que feitas as aclaracións, bueno, pois nos imos a votar a favor, non podía ser de outra maneira.
Sobre as necesidades a satisfacer, son moitas, vostede o sabe. Nos alegrámonos desde o Goberno que Boiro Novo se sume tamén a esta que presentamos xa o ano pasado do saneamento de Cures, porque saleu do Goberno, non saleu de ningún partido, saleu noso o poñer en marcha o proxecto, porque temos moitas ganas de que esa obra se execute o máis rápido posible. Está ben que Boiro Novo se sume a esta necesidade que xa planteou o Goberno. Sobre a financiación, o Partido Popular é unha pena que faga mención soamente ao pos da Diputación, porque eles tamén disfrutaron ese pos e non puxeron en marcha ninguna medida para dotar de saneamento a Cures, pero hoxe, na visita que tuvemos a Boiro por parte da Conselleira de Medio Ambiente, unha vez máis, estou seguro de que é a segunda, e me atrevo casi a decir que é a terceira, volvémoslle a presentar outra vez este proxecto de Cures para que nos axuden co financiamento. E en certa medida quixamos entender certo compromiso a unha financiación por parte da Conselleira. Saleu dela dicir que este tipo de proxectos os financiaban a un 80-20 e a nosa resposta foi que firmábamoslo ali xa. Eso foi a conversa que mantivemos esta mañá e o proxecto que lle entregamos foron dous, foi este de Cures e o de Landeiras, que son os dous que temos xa preparados a procura de financiamento. Estuvemos en Aguas de Galicia xa con estes dous proxectos, estuvemos con esta mesma conselleira xa con estes dous proxectos, xa os entregamos o ano pasado cando veu tamén a izar a bandeira verde, fixemos hoxe outra vez o mesmo traballo e non imos a parar de traballar en búsqueda da financiación, non só destes dous proxectos que temos preparados xa, senón, como di vostede ben, dos outros pequenos núcleos que quedan nesa conca do río Coruña que tamén hai que acometer. Así que, nada, seguiremos a traballar como fixemos ata agora para intentar buscar o financiamento para levar a cabo estes proxectos. Final, quero simplemente facer unha anotación que estaba testigo o portavoz do Partido Popular nesa conversa e o dixo ben claro, eu entendinlle que nos vai a apoiar esos proxectos, un financiamento en 80-20, eu dixenlle que firmaba e ahora mismo, entonces, dentro do Partido Popular tamén que arrimen un pouquiño o ombro e traballemos todos para que se faga efectivo. Eu entendí un certo compromiso e moi ben, e agradezco por parte da conselleira, sei que vamos a ver se conseguimos ese 80% para esas obras. Pasamos á votación deste punto número 5 da orden do día. Votos a favor? 15 votos a favor, por cal queda aprobado este punto número 5 da orden do día. Moi ben. Punto número 6, expediente 5363/2025, moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular o 7/11/2025 para a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre bens inmuebles, IBI. Primer turno de intervención. Señor Tiñanes, ten a palabra. Señor García Diáguez, non se sorprenda, voulle votar a favor. Cando vostede me vota a min a favor, sempre fai a mesma coletilla. Permítame que lla faga eu a vostede. Voulle votar a favor porque no fondo ten razón, é dicir, non entendemos moi ben como este goberno presume de que vaille tan ben económicamente, de que son os números tan maravillosos, e despois, resulta que, repito, temos que andar así con problemas e aclarando a ver se con fondos propios ou non fondos propios facendo para obras que son necesarias e se lle faga un incremento xa non do IBI, senón de multitude de tasas no que leamos esta legislatura aos veciños e veciñas de Boiro. Sobre todo a cuantía de golpe que se subeu un 25%. Xa digo, podían, polo menos, ainda que non comparta a decisión de que o subiran, pois polo menos facelo un pouco máis fraccionado para que o golpe fora un pouquiño menos doloroso, pero non, 25% de golpe. E, eu que quere que lle diga? Non é que lle diga eu, é que o escoitas na rúa. En que se ve con respecto a anteriores legislaturas ese incremento da cantidade impositiva? É dicir, nunha obra de 4 millóns de euros da Cachada, porque é basicamente a única cousa que fixeron este ano, con fondos propios.
Despois, o resto das cousas están totalmente manga por hombro. É dicir, por exemplo, partidas de pavimentación, sabe, vostede baixaron de 750.000 euros a pouco máis de 400.000. É o ano que menos cartos gasta o Concello de Boiro en pavimentación. E, oiga, mire, non será por falta de sitios onde hai que asfaltar e onde hai que bachear. Tres cuartas partes pasa do mismo, con multitude de infraestructuras que quedaron pendentes. Dixiña no anterior punto da orde do día que non lle iba a facer a retaíla que lle fago en todos os plenos, bueno, pois non lle farei, pero infraestructuras deportivas, tantas que quedaron pendentes e siguen aí pendentes, non se moveu absolutamente nada e pasan os plenos e pasan os plans de obras e non hai absolutamente nada. A ver se é verdad que a Xunta nos dá os cartos para o tema este da depuradora de Cures. Protestábame outro día subindo nas miñas redes sociais os veciños polo tema do parque, xa yo dixera no seu día, polo tema do parque de Cabo de Cruz. Xa presentaron escrito eu hai canto fora, 5 meses ou 6 meses polo tema, sigue exactamente igual, aquelas vallas siguen con uns buratos enormes. Tampouco é que fora tanto. Bueno, vou deixar algo para o turno de rogos e preguntas, porque aí xa tamén verá que hai unhas cuantas cuestións que se poderían sacar adiante. Repito, a xente na rúa non ve, e bueno, o tema da limpeza, que agora vostedes presumen en redes sociais, pero que este verán a tónica, eu non sei se lles estou baixando un pouco ao suelo, pero a tónica absoluta das conversacións que había da xente é, jová, está Boiro totalmente cheo de porquería e sucio, e as rúas sucias, a calle esta que iba, onde antes era a pizzería do Azurro, as queixas chegábame pero a pares. Mira, aquí non se para, está o chan sucio, péganse os pés, cheira mal, e vostede sabe, porque como me chegaron a min, eu sei que esa xente, aparte algún enseñaba, mandei-no por a línea verde. Bueno, pois a ver se teñen a ben facerche caso. Bueno, unha inversión, eso sí, propaganda, o pouco que fan, parece que fan 100 veces máis. En eso, a verdade, non teñen rival. Outros gobernos, gasto corrente que facían outros gobernos, ou mantementos correntes que facían outros gobernos, e non presumían, vostedes poñen carteles que xa me gustaría saber canto se gastaron en carteles tamén. Sería interesante sabelo. Bueno, ese é onde ve a xente que van os seus impostos a parar ese incremento de impostos, que hai a maiores do que xa había previamente. Que fan vostedes a maiores do que facían outros gobernos con menos cartos? Porque están recaudando máis ca nunca e se está facendo menos ca nunca. E me remito ao último orzamento. Bueno, repito, ou xustifican vostedes de alguna maneira que vexan os boirenses este incremento impositivo, ou se non, pois baixenlle os impostos á xente, porque a xente non está vendo onde van parar os cartos que están pagando religiosamente todos os anos a este Concello. Moitas gracias. Gracias, señor Trinianes. Señora Silva, primer turno. Gracias, señor presidente. Ben, cando este goberno do PSOE con maioría absoluta tuvo ben de subir unilateralmente o IBI cun 25%, nós xa manifestamos xa abertamente naquel pleno que estábamos totalmente en contra. Dende o Bloque Nacionalista Galego, a subida para nós foi inxusta, socialmente inxusta. Nun momento no que os veciños e as veciñas de Boiro xa soportábamos o incremento da xeneralizada dos precios, este incremento desta tasa, recordamos tamén que o IBI é un imposto que grava a toda a veciñanza por igual, non tendo en conta a súa situación económica. É dicir, que nós temos que votar a favor desto, evidentemente. Queremos recordar que este goberno tuvo a ben a valentía de xustificarnos a todos, non sei se o recordan, que esta subida do IBI, no seu momento, viña fundamentada por un incremento salarial que se lle iba a repercutir aos traballadores do Concello. Cando a modificación da RPT nese sentido foi simplemente
dignificar os salarios. Polo tanto, rogámoslle que non lle boten a culpa a ninguén da subida do IBI. A subida do IBI non é máis que a finalidade é recaudar para pagar os seus despilfarros e as futuras facturas que lle vai a sair das súas obras faraónicas, evidentemente. Gracias. Primeiro turno, señor García Díaz. Sí, muchas gracias, señor presidente accidental. Bueno, pues nada. Mire, en este primer turno me gustaría leer esta letra B, sin las gafas. La exposición de motivos por la cual traían ustedes la modificación de la ordenanza fiscal, ¿no? Y decían: a nova realidade económica derivado do escenario dos últimos anos no que produciu unha suba considerable do prezo das materias primas, así como o custe dos suministres e servizos, fai preciso que o Concello precisa adaptarse para poder manter a calidade dos servizos que se prestan ás cidadáns. Mais adiante, outro dos motivos era o obxectivo é o ter o aforro neto suficiente que permita acometer investimentos novos ou facer fronte a imprevistos que poidan producirse no caso dunha conxuntura económica adversa, que entre outras cuestións pudera traer unha mingua dos ingresos correntes. Bueno, isto último vale para todo, non? Miren, ustedes presumen, ya dijo el compañero de Bueno Novo, que la situación económica es envidiable, entonces ya no hay este problema que decían en aquel momento, ¿no? Tienen más participación en los tributos del Estado, le están llegando, creo que incluso hubo una liquidación adicional no hace mucho. El ahorro neto sí tenían un problema, como ya habíamos explicado, que es lo que nos va a hacer posiblemente perder ese 1,5 millones de subvención, que tenían negativo y por eso no podían ir a la financiación, no podían pedir el préstamo durante el ejercicio 2024, tuvieron que esperar al 2025. Bueno, pues ahora ya tienen el ahorro neto positivo. Bueno, pues en cuanto a justificar, crecer con inversión, si al final las inversiones, como dijeron los compañeros, las hacen vía crédito, ¿no? Lógicamente, cos cartos dos veciños, porque os créditos hai que devolvelos e os intereses pagalos, non desos créditos. Eso está claro. E sobre todo porque cando as inversións importantes pois son da Gader, algo do POS e pouca cousa máis, non? Pois ese esfuerzo fiscal que le pidieron, esas razones que fueron las que motivaron y que ustedes defendieron aquí, una vez subsanadas, lo lógico es que los vecinos en el próximo ejercicio pues vean que vuelve otra vez al 0,4, que era el tipo impositivo que se venía cobrando por el tema del IBI. Bueno, en este primer turno nada más. Muchas gracias. Muchas gracias. Segundo turno, ten a palabra. Bueno, non interveñen, xa mo supoñía. Volvo a incidir no mesmo. Hai outra cousa que tamén ven os veciños, outra cousa que tamén subeu, que é o gasto en cuestións políticas e de políticos que ten este goberno. E entón, pois, bueno, pasan cousas como que aquí se gastan cartos en teléfonos móviles que nunca outro alcalde nin corporación sempre os pagaron do seu bolsillo, sobre todo esas cantidades. Vemos o goberno máis caro da historia e, como dixen eu aquel día, hai xusto un ano, o goberno máis caro da historia e o que máis impostos subeu da historia. Subiron os impostos hasta os mortos, que subiron as tasas do cementerio, recórdao. E en esa seguimos. E repito, a xente non ve en que cousas, en que van os impostos. Eu quería aquí facer un pouco unha labor tamén pedagóxica, porque decía, cando falaba cos meus compañeros en isto, van a decir, van a decir que os partidos de esquerda temos que justificamos os impostos para dar servicios e tal. Home, ata certo punto, ata certo punto.
Porque os impostos non é unha cousa que fagan os partidos da esquerda. Aquí se subió el IVA de las chuches del 18 al 21%, como decía Rajoy, para 3 meses máis tarde pagar un rescate bancario e salvar a 4 ou 5 enemigos, enemigos de lo público, amigos de 4 politicuchos, para que se tuvieran unha jubilación de oro e que los bancos, e a desfeita que fixeran, pagala entre todos a fondo perdido. Iso fixou a dereita, subindo os impostos para algo que non tiña que ver cos servicios públicos. E, en cambio, unha subida de impostos tampouco implica que se vayan a facer, como decía antes, políticas de esquerdas. Unha subida de impostos, se non está justificada de forma que a cidadanía vexa palpablemente onde van esos impostos, o único que significa é unha mala xestión. E é unha decisión totalmente irresponsable de onde gastamos os cartos, e unha falta de prioridade, e unha falta de plan para este Concello. Porque, repito, que nos gastemos 4 millóns de euros na macroobra da Cachada, cando temos todavía o saneamento de bollos sin completar e estemos a chorar a ver se nos dan os cartos a outras administracións, que eu quero que non os dean, Pero vostedes non pediron 2 millóns e pico de euros, máis 1,5 millón máis que veremos se non lo dan, pero seguiron adiante, non pararon, non fixaron como co saneamento de Cures, que aí sí que o pararon a ver se lles dan os cartos, non, aí seguiron pa adiante con todo. Ben, isto son as decisións do Partido Socialista e son as prioridades do Partido Socialista. Si para isto non subiron os impostos, eu, sinceramente, non vexo que este fin que decían vostedes xustifique os medios. Quédalles un ano e medio de legislatura. Veremos si convencen a xente con obras, porque, repito, como din da propaganda, empeza a a acabar. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, señora Silva. ¿No? Señora García Diego, su segundo turno. Muchas gracias. Bueno, después de escuchar a los compañeros de corporación, está claro que la subida del IBI no ha sido un bulo, ¿no? Lo digo porque hay algunos troles, creo que se le llama así, ¿no?, que andan por las redes sociales, que dicen que la subida del IBI en Boiro fue un bulo, ¿no? Seguramente esa persona no paga IBI en Boiro, ¿no? Bueno, pues le invito a, cuando quiera, que le daré unos recibos de algún contribuyente que me ha traído por el despacho lo que pagaba hace 2 años y lo que han pagado este último año, ¿no? Pero bueno, más que nada por esos que dicen que es un bulo que el IBI ha subido, ¿no? Mire, en cuanto al tema de... Esto no tiene mucho recorrido en cuanto al debate político, ¿no? Es decir, nosotros consideramos que es injusto, sobre todo cuando se presume de una situación económica maravillosa, ¿no? Lo que sí está claro es que la situación actual económica en España es mala, ¿no? Así lo refleja el informe de Cáritas, que hace 3 o 4 semanas creo que ha salido, publicado, que lo habrán leído ustedes, donde dice que la clase media se reduce, que España es uno de los países más desiguales de la Unión Europea, la vivienda se convierte en el epicentro de la exclusión social, el costo de la vida aprieta a las familias trabajadoras, la inflación, vivienda y servicios básicos disparan los gastos fijos de las familias. Mire, la administración local es la más cercana al ciudadano, ¿no? Lo que no puede ser nunca la administración local también la más gravosa para la familia. El político local, así lo entendemos nosotros, debe adaptarse a la realidad social y económica de la sociedad y buscar mediante una gestión eficiente los recursos necesarios en las administraciones supramunicipales donde los vecinos no alcanzan aquellos recursos que se necesiten para ofrecer los mejores servicios a sus vecinos. Lo fácil es subir impuestos al débil apoyado por una administración confiscatoria. Lo de confiscatoria creo que hay técnicos en la materia en cuanto al tema fiscal, a la estructura fiscal española. Es una fiscalidad confiscatoria desde el momento que la seguridad jurídica obliga a aquel que no está de acuerdo con él a avalar la cuota para poder pelear contra la misma, ¿no?
para pagar gastos caprichosos y superfluos, que en la mayoría de los casos los mismos vienen a satisfacer los egos personales de los dirigentes o para mantener chiringuitos y estómagos agradecidos, así como sueldos millonarios. La principal obligación de un político debería mejorar la vida de sus ciudadanos y esa mejora comienza en non convertir esta en un abuso fiscal. Las obras faraónicas, como dije antes, los gastos suflés, los caprichos de niños pijos con el dinero de otros, los sueldos millonarios, no deben costearse a costa del sudor y el esfuerzo de los vecinos. Como dije en mi primer turno, una vez solventadas las causas que originaron la subida de este impuesto, es de justicia bajar el tipo impositivo al 0,4, como estaba antes. Incluso sería lógico modificar el artículo 7 de bonificaciones en cuanto a la renta disponible no actualizada desde el año 2003. Pueden mirar, yo ya había presentado la moción, revisando la antigua, bueno, la actual ordenanza, mira el tema de bonificaciones y pueden ver que los salarios, lógicamente, han quedado desfasados para poder las familias, sobre todo las familias numerosas, acogerse a esa bonificación, ¿no? Pues sería una cosa, aunque mire, aunque al final ustedes están gobernando, tienen mayoría y voten en contra de reducir el tipo impositivo, creo que sería como mínimo interesante que le dieran una vuelta al tema de ver la bonificación que hay en el artículo 7, ¿no? La bonanza de las arcas públicas, de las que presumen, no solo de repercutir en sus sueldos, sino que debería volver a aquellos que han soportado esa carga fiscal y que la misma sirva para el alivio de las economías domésticas. Por eso nosotros pedimos que hagan una reflexión. Espero que este movimiento que ha habido de sillas sirva para que voten a favor y que se produzca esa reducción. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, señor García Díaz. Segundo turno, señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Evidentemente non vamos a votar a favor. Evidentemente non vamos a votar a favor. Quixera comenzar por agradecer o cambio de postura por parte do Partido Popular e que veña a certificar o que viñamos anunciando nós nas últimas datas de que as cifras económicas deste Concello son boas. Benvidos ao lugar que nos viñamos anunciando e vou a empezar por recordar algunhas delas. A débeda viva aprobada no orzamento do 2025 para o final deste ano é do 22,62%. Voume atrever, eu creo que é a mínima nos últimos 30 anos. Creo que é a mínima nos últimos 30 anos. O remanente da liquidación do ano pasado, do 24, remanente é a diferencia entre os gastos e os ingresos do presupuesto. Foi de 1.974.000 euros en positivo. O sea, entre gastos e ingresos, aforrouse 1.974.000 de remanente. O arqueo de contas, que é a cifra que tanto lle gusta ao Partido Popular, o arqueo de contas, a día 25 de novembro era de 7.715.000 euros. 7.715.000 euros. Creo que non me equivoco cando digo que estas cifras son as mellores cifras, con diferencia dos últimos anos. O Partido Popular nunca tuvo estas cifras, evidentemente, porque nunca tuvo esta débeda, co cual nunca tuvo unhas cifras tan boas como as que eu acabo de dar. Eso, bueno, pues efectivamente estamos nunha boa situación. E agora vamos a falar, e eso atendendo a todos os servicios que temos que prestar, evidentemente, e tamén pagando o SAF. Pagando o SAF, o Servicio de Axuda no Fogar. Pagando máis de SAF que a Xunta e o Estado xuntos. A día de hoxe, a Xunta e o Estado pagan 12 euros e nós 13,74. O sea, pagamos por hora máis aquí no Concello de Boiro do que paga a Xunta e o Estado xuntos no Servicio de Axuda no Fogar. Comentouse por parte do Partido Popular, creo que foi, de que anunciábamos daquela a subida de custes que tiña este Concello derivado da crise económica que se produxo na pandemia e dos conflictos bélicos a continuación, en materias primas, en servicios, etc. Efectivamente, esa foi a causa. E tamén daquela falábamos que o que estábamos facendo era colocando a Boiro na media de Galicia en cuanto ao gravamen do imposto de bens inmuebles. Na media de Galicia, unha media
bueno, un pouco tramposa. E vou intentar explicar por qué. Galicia ten 313 concellos. Desos 313 concellos, 2 de cada 3 son de menos de 5.000 habitantes. O sea, que teñen un certo carácter rural, non? 2 de cada 3 teñen un carácter principalmente rural. E esos concellos pois teñen un gravamen de bens inmobles baixo, do 0,4, na maioría dos casos. E iso fai que a media se sitúe no 0,5, que é onde está Boiro en este momento. Si temos en conta os concellos da liga onde xoga Boiro, que son esos concellos, esos 100 concellos galegos de máis habitantes, que aí é onde estamos nós, a media pasa ao 0,61. A media deses concellos cos que Boiro está pelexando pola inversión e pola mellora dos seus veciños, a media xa non é do 0,50 onde estamos, xa pasa ao 0,61, porque aí xa empezamos a entrar nas capitales de provincia e aí o incremento do gravamen pois aumenta exponencialmente. Pero nós, repito, nós pasamos, e explicámoslo daquela e volvémoslo a explicar hoxe, nós pasamos o gravamen do imposto de bens inmuebles a media de Galicia, a media do 0,50, creo que é un 0,51, pero estamos no 0,50, para que Boiro siga a competir. Para que Boiro siga a competir e siga sendo un pobo atractivo, porque eso de ser un pobo atractivo, eso de estar de moda, xera riqueza para os veciños. Xera riqueza para os veciños, non nos cabe duda. A donde foi? Foi unha pregunta que se fixo aquí, unha reflexión que se fixo por parte de algúns veciños. A donde foi ese incremento? Vou intentar explicar onde foi ese incremento. E para facelo vamos a poñer un exemplo. Vamos a poñer o exemplo do orzamento do 2018, que é o último orzamento que xestiona o Partido Popular individualmente, que a súa maioría absoluta. No 19 hai eleccións. Vamos a coller ese orzamento do 2018 e vamos a coller o orzamento do 2024, que é a última liquidación que nos cerramos. O do 25 non está rematado todavía. Vamos a coller esos dous orzamentos, 18, 24, e vamos a coller 4 magnitudes. Vamos a medir a magnitude da enerxía eléctrica, da recollida, xestión e tratamento do lixo, vamos a coller os combustibles e vamos a coller os servicios sociales. 4 magnitudes, 2 orzamentos, 4 magnitudes. As diferencias son as seguintes. Na enerxía eléctrica, máis un 8,12%. Nos residuos, máis un 21,03%. Nos combustibles, máis un 61,75%. E nos servicios sociales, máis un 72,62% por culpa do SAF. Total, que a diferencia de custes destos servicios cos que o Concello de Boiro pouco ten que facer, a enerxía eléctrica, os residuos, combustibles, servicio de axuda no fogar, os custes desto do 18 ao 24 é de máis de 1.080.000 euros de diferencia. Máis de 1.080.000 euros. As cifras están aí para que o veciño que as queira comprobar. Orzamento 2018, liquidación 2024. Máis de 1.080.000 euros. Vale, co aumento do gravamen do imposto de bens inmobles, canto se recaudou máis? Pois no 2018 o Partido Popular recadaba de IBI 3.528.000 euros e no 2025, xa ca regularización, este goberno pasa a ingresar 4.417.600 euros. A diferencia son 889.600 euros. Que significa? Que neste período de tempo do 18 ao 24 o aumento dos custes non chega aínda o gravamen que este de poñernos na media de Galicia non nos chega aínda para cubrir esos custes, non chega. Faltarían aínda 194.600 euros. Esta é a realidade. Esta é a realidade. E iso é o que lle explicamos aos veciños cada vez que nos preguntan e o que vamos a defender sempre, porque os datos, como xa se ten dito neste pleno en máis dunha ocasión, os datos non, os números non engañan a ninguén. Este motivo, esta causa, claro, evidentemente non nos afecta só a nós. No último ano afectou a Estrada, a Lalín e a Rábade, gobernos do Partido Popular, que veñen de aumentar
de incrementar o gravamen do imposto de bens inmóveis, porque nos afecta a todos. Ben, é certo que dentro do Estado se están aumentando, pero non chega para cubrir todos estes servicios. E nós, dicíamolo por entón, e volvémoslo a repetir hoxe, nós xogamos para que este Concello siga de moda e siga prestando bons servicios e siga atraendo a inversión e ao crecemento que beneficie aos nosos veciños. É o noso papel. E que non se poña en dúbida cousas como as de a dignidade do salario que aprobamos, vale, porque é algo que aprobamos, creo que por maioría todos, significou un aumento de salarios de máis de 1 millón de euros. O sea, que non só se dignificou, non, se dignificou é 1 millón de euros. Onde está a inversión? Bueno, houve un momento, non sei a día de hoxe, porque claro, hai que medirse, houve un momento non hai moito tempo onde tiñamos en licitación casi 7 millóns de euros en obras. Casi 7 millóns de euros. De aí a cartelería que van por aí, casi 7 millóns de euros en obras. E vamos a seguir así. E vamos a seguir así. Evidentemente, non só é todo inversión, hai outras cousas, acabo de mencionar ahora mismo, os custes subironnos a todos, ao Concello tamén lle subiron, e isto non vai de esquerdas e de dereitas, isto vai dun posicionamento por parte dunha oposición, evidentemente que fai o seu papel, é un posicionamento por parte dun goberno que ten que ver de continuar cos servicios deste Concello, co mellor posible para os veciños, continuar con estes servicios, continuar tamén coa inversión, e con aquelo que a veces non se ve. E quero presumir, xa que me fixeron a recordante, vamos a presumir un pouco. Aquí se puxo en marcha por parte deste goberno, non había que facelo, nós quixemos facelo, un proxecto en clave para mirar polos nosos rapaces en época educativa, que ten un custo, evidentemente, pero nós, ainda que non pintamos nada na educación, entendemos que estas cousas tamén fan pobo e tamén fan atractivo o noso pobo. E iso que escoitamos a veces, non é que queren vivir a Boiro, bueno, pois, ao mellor cousas destas axudan a eso, e a veces nos dan un premio como que nos acaban de anunciar, e creo que este foi esta semana pasada, donde a Federación Española de Municipios e Provincias ven de elegir o proxecto en clave a nivel nacional como para premialo en aqueles concellos de menos de 20.000 habitantes, creo que é donde estamos a ser premiados. Isto tamén fai pobo. Xa sei que non é unha inversión importante, que non pintamos nada en educación, pero para unha vez que recibimos un premio a nivel nacional, porque estamos con capitales de provincia, estamos con Córdoba, estamos con Alicante, estamos con primeiros nomes, pois aquí tamén están os impuestos dos nosos veciños. En estas cousas tamén están. Vamos a seguir a traballar en esa línea, vale? Vamos a intentar non mermar servicios, porque eu fixen aquí hoxe un recordatorio dese 1 millón de euros de custe de diferencia entre 2018 e 2024 que iba a significar se non tuveramos feito esa regularización do gravamen dos bens inmobles, unha merma de servicios, non queda outra, os números son os que son. Bueno, vamos a seguir a traballar en esta línea e que nos xulguen os veciños, como non pode ser de outra maneira, cando cheguemos ás eleccións, cada un dará as explicacións que teña que dar, nós daremos as nosas e presentaremos diante deles cos números como eu acabo de nomear ahora mismo, polo tanto, evidentemente, vamos a votar en contra da proposta que nos fai o Partido Popular. Moitas gracias, señor Ruiz. Vamos a pasar á votación do punto número 6 do orden do día. Votos a favor. 6 votos a favor. Votos en contra. 9 votos en contra. Polo cal non queda aprobado este punto número 6 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 7 do orden do día, o expediente 5523/2025, moción presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE, o 17/11 do 25, relativa ao canon de agua recaudado por Aguas de Galicia. Primer turno de intervención. Ten a palabra, señor Triñanes. Vai o tema de impuestos, agora tamén co canon da auga.
Nada, como lle dixen antes, votar a favor, evidentemente, creo que, bueno, xa que se lles está recaudando isto aos veciños e as veciñas de Boiro, pois polo menos que repercuta no seu ben e que se poda ter cartos ao Concello para facer infraestructuras como as que mencionábamos antes. Como o tema este de, bueno, as que poñen vostedes aquí, incluen tamén a Pomar do Río, pero no que dixo antes non o metía, dixolle vostede Cures e máis Landeiras. Sigue faltando Pomar do Río, non sei que lle fixeron os de Pomar do Río, non entendo moi ben, a ver si tamén os pode incluir, se a Xunta ten a ben darlle logo unha parte, unha totalidade de todo isto, porque ademais eso sí que son cousas que ve a xente. E eu, repito, a minhas intervencións lacrimógenas eu xa hai tempo que non me colan, porque isto non é unha cuestión de si se gastan os cartos ou non se deixan de gastar, isto é unha cuestión en onde se gastan. E volvo a repetir, eu creo que se vostede fai unha enquisa por todo Boiro, e falando deste tema da auga, estou seguro de que a xente prefira ao mellor unha casa da cultura un chisco máis pequena e ter saneamento nas parroquias, por exemplo. Entón, non me diga vostede que gastou, e depois a parte a incoherencia esta de tuvemos un superávit de 1 millón de euros, que recaudaron polo IVA ou polo IBI. Para que subiron? Si teñen un superávit de 1 millón de euros. Estou dando aquí a razón ao señor Diague, xa falará máis tarde, que non me falta que o defenda eu. Pero presumen vostedes de que teñen un arqueo de máis de 1 millón de euros, o que subiron de IBI, para que o subiron? En fin, que isto ao final non é tanto o tema dos cartos, sino en onde se gastan e cales son as nosas prioridades. Espero que, se a Xunta se ofrece a cofinanciar parte destas cuestións, recordo tamén o tema da depuradora. Claro, ahora si van a facer esa macrourbanización que teñen pensado facer en Barraña e que expoñen por aí en esas fotos, espero que teñan previsto con antelación onde vai a ir toda esa carga que vai a crear, porque se non vamos a empezar a casa un pouco polo tellado. Entón, sí, que a Xunta nos dé os cartos, pero vayan xa pensando en onde metelos, porque xa lle digo eu que falta vai a facer. Nada máis, repito, anuncio o noso voto favorable a esta moción. Moitas grazas, señor Triñanes. Señora Silva, sí, ten a palabra, primeiro turno. Gracias, señor presidente. Ben, en canto á moción que nos trae o PSOE, nos, na lectura, notámola bastante demagóxica, a verdade. Polo tanto, imos a ser prudentes no sentido do voto e vámonos a abster. Explícome. É certo que hai un uso discrecional dos fondos de Augas de Galicia para investimentos de saneamento e depuración, pero tamén é certo que deses grandes investimentos non todos responden a criterios nin partidistas, senón a unha obriga e unhas exixencias ambientais establecidas pola Unión Europea, especialmente no que respecta ás rías e o cumprimento da Directiva Marco da Auga. En canto á proposta da devolución do canon ingresado por Augas de Galicia desde 2019, nós entendemos que é ilegal e non debería estar avalada por Secretaría ni por intervención en ningún concello. Ademais de ser ilegal, resulta bastante absurda, porque agora resulta que se todos os concellos fixeran isto, algún devolveríanlle, pero outro saleríalle a pagar. E dende o Bloque, dende logo, nós defendemos unha visión moito máis global da recaudación e baseada no principio do reequilibrio da riqueza, unha redistribución social. Eu non sei, pero vostedes son o Partido Socialista Obreiro Español, supoño que creen neso. Pero o problema real non é o que vostedes solicitan nesta moción. A nós realmente o que nos está preocupando é no momento no que a solicitan ou no que as poñen aquí. Xusto cadra, non sei por qué, cando hai un problema cos recibos da auga en Boiro. E todos o saben, e creo que vostedes o saben. É un problema que a xente está lle doendo moito no bolsillo.
me imagino que xa virían aquí cas súas protestas. A nós, desde logo, chegaron as protestas. Hai veciños alertados por subidas da auga, máis dun 60, un 70. Eu, personalmente, vin facturas de 150 ata 300 euros dunha familia, non sei, eu. E veñen aquí ao Concello, reclaman, e polo visto teñen que escoitar desculpas do estilo de pois terás fugas, ou tes fugas seguro, ou tes malo o contador da auga, ou duchas a lo loco, baños, turcos nas casas, non sei. É que, de verdad, eu... É verdad que se estuvo aquí presumindo de que hai un superávit, que o goberno está facendo un esforzo grandísimo para que Boiro estea na boca de todo o mundo. Pero, vostedes pensan algunha vez nos veciños de Boiro cando teñen esas ideas? Pregunto, de verdad. Porque a xente doille estas cousas. O do IBI xa falamos antes. Pero o recibo da auga, 300 euros, de verdad? Bueno, a nós o que nos preocupa de verdad, e dicímolo así abertamente, son estes cobros estimados que se están facendo. Entendemos que se están empregando de maneira... Xa foi no primer trimestre e agora neste segundo trimestre volve a pasar. Entonces, están facendo para subvencionarse a sí mismos e así ter un remanente ou entonces non encontramos o sentido disto, de verdad. Por lo tanto, explíquenlo e explíquenlo á xente, porque están preocupados. Gracias. Gracias, señor Silva. Primer turno. Sí, tiene la palabra, señor García Díaz. Muchas gracias, señor presidente. En este primer turno, bueno, como estamos hablando de impuestos, cánones y demás, los datos que dio el señor Ruiz pues son un poco de aquella manera, ¿no? Dice, está bien decir y contar y que es magnífica la situación. Mire, cuando nosotros entramos a gobernar después de un gobierno progresista, recibimos una herencia de 22 millones de euros. De esos 22, 11 eran a proveedores, creo que ya lo dije 1000 veces. Se pagó en poco menos de un año y medio. Veníamos incluso de resultados económicos con remanentes negativos, remanente positivo, y lo mejor, se pagaban los proveedores a menos de 30 días. Ustedes no sufrieron como sufrimos nosotros, lo empiezan a sufrir ahora, pero bueno, está la regla del gasto y toda esta historia, que nosotros la incumplimos algún año. Una cosa muy importante, y usted no formaba parte de aquella corporación, con lo cual no tiene, seguramente no, eso no lo sabía. Nosotros creo que fue en los 2 primeros años, donde estuvimos más apretados de tesorería, tuvimos que devolver lo que habían gastado ese gobierno progresista, que es aquellos años de ICIO, de aquellas tasas de tanta construcción y demás, habían cobrado. Y es una de las cosas que está mal en el tema fiscal español y en los ayuntamientos. Lo que no es normal es que gobiernos posteriores tengan que devolver lo que se han gastado los otros de unas obras que al final no se hicieron. Explotó la burbuja y aquellos que querían construir no construyeron y pidieron la devolución a la que igual tenían derecho. Que fue, digamos que será parte de la deuda que nos dejaban a mayores de todos esos 22 millones. Bueno, esas son las situaciones y las situaciones son económicas distintas. Usted habla de que en la LIN, de la Estrada, y creo que dijo otro ayuntamiento, que el PP hizo lo demás. Estoy seguro que el PSOE votó a favor, ¿verdad? Supongo que no, hombre. Entonces, señor Ruiz, ya le digo que es un poco... A mí me habla siempre del arqueo y usted sabe perfectamente que yo no fui el que dije lo del arqueo. Porque, a ver, yo los conceptos económicos, aunque sean básicos, los conozco y entiendo que puede usted tener un arqueo excelente, pero no tiene las partidas para pagar, etcétera, etcétera. Y sabe que yo nunca he dicho el tema del arqueo, pero bueno, aproveche, siga diciendo que un San Benito más tampoco, o sea, y le barben, ¿no? Lo que sin embargo usted no cuenta es que cuando viene el POS, usted lo dedica a gasto corriente, es una trampa para cuadrar los números.
¿vale? Cosa que nosotros, en aquellas épocas de estrecheces, no hicimos nunca, que dedicábamos íntegramente todo el dinero, y eso lo sabe bien usted, a realizar obras por todas las parroquias. Ahora no, ahora se dedica a gasto corriente, con dos objetivos. Primero, para cuadrar las cuentas, pagar facturas que hay pendientes y demás, y si hay remanente, con ese remanente aprovecharlo y dedicarle eso, como habla usted, dice, es que es muy estricto las condiciones de adjudicación de las obras de la Diputación. Sí, sí, puestas por el Partido Socialista, que ya las recibimos nosotros. Y nosotros cumplíamos con eso y hacíamos todas las obras. Todo lo que venía del POS se dedicaba íntegramente a obras. Y cumplíamos con las condiciones que nos ponía para su adjudicación la Diputación. Ustedes dicen que lo hacen para mayor agilidad. Pues miren, los demás lo hacíamos y no pasaba nada. Y se adjudicaban con rapidez. Es más, no hemos perdido ningún POS. La partida correspondiente a ninguna obra de ningún paso. Por eso que cuando cuenta el tema económico, yo a veces me río y no me lo tome a mal, que no es un ánimo de burla, porque dice, bueno, lo hace bien usted contando a su manera el relato, pero el relato es según como lleváis cada uno a na feira, ¿no? Entonces, bueno, está muy bien. En cuanto a lo que nos trae ahora aquí del canon del agua, mire, dijo la compañera del bloque, a pesar de haberle dado un pequeño palo en la moción que trajeron esos, hoy dijo una cosa importante del canon del agua, y es una palabra que es curioso, que era una palabra siempre que estaba un poco identificada con los valores de izquierda, ¿no? Que es la solidaridad. Canon del agua se recauda con un ánimo de solidaridad para ejecutar obras. Evidentemente, como dicen, si cada ayuntamiento de lo que paga pidiera que se le recibir aquello que se pagó, me lo entregan íntegro a mí, habría ayuntamientos pues, que no tendrían saneamiento prácticamente, tal, pues porque la población está más dispersa, menos población, más kilómetros hablando en román paladino, de tubería, etcétera, etcétera. Y saldrían grandes beneficiados pues aquellos ayuntamientos que fueran más urbanitas, ¿no? Ya le digo, es una pena que con la moción que trae usted aquí hoy se pierda ese valor tan importante, que fue bandera en su época, ya al principio de la democracia, aquello de solidaridad, que es la solidaridad entre los pueblos, la solidaridad entre las regiones en el tema fiscal, hay que ayudar a los menos favorecidos y tal. Y curiosamente, esta moción que trae aquí, aparte que no tiene razón, pero bueno, voy a ver qué me expone en este primer turno y después le rebatiré entre los datos que me han pasado a mí Aguas de Galicia y los que usted nos va a vender. Muchas gracias. Muchas gracias, señor García Ruiz. Primer turno, señor Ruiz. Gracias, señor presidente. Efectivamente, presentamos esta moción desde o enfado deste equipo de goberno pola inversión de Aguas de Galicia neste concello nos últimos 6 anos. E solicitamos a devolución íntegra do que lle levan cobrado aos veciños de Boiro, dende Aguas de Galicia. 2.370.000. Que nos lo manden todo, lle pedimos. Todo, porque xa que fomos alí en varias ocasións a solicitarlle esa solidaridade, esa colaboración co Concello de Boiro para cubrir tamén esas necesidades das que temos falado en este pleno de hoxe, verdad? Porque nós tamén temos necesidades en cuanto a saneamiento, non temos necesidades nós. Bueno, pois, para todo eso, fomos ali en varias ocasións, a pedirlle que colaboren con nós, xa que nos quitaron, porque eu tamén son veciño deste Concello, xa que nos quitaron 2.370.000 euros, bueno, que nos den algo. Bueno, pois desde o cabreo, agora pedimos que nos lo den todo, para invertir en Boiro. Para invertir en Boiro. Porque a solidaridade, como entende o Partido Popular ao fronte da xente de Galicia, resulta que lle dá o 75% dos convenios aos concellos do seu color político. Ainda que o Bloque non o queira ver, ainda que está aquí escrito na moción, ainda que o Bloque non o queira ver, bien,
no 2023, 77% de convenios, Partido Popular. Claro, son solidarios con eles, cos cartos dos veciños de Boiro, pero cos amigos deles. Aí está a solidaridade do Partido Popular na Xunta de Galicia ao fronte de Aguas de Galicia. No 2024, o 72,7% de convenios firmados por Augas de Galicia con gobernos de concellos dirixidos polo Partido Popular. Pois nós, evidentemente, sabemos que esta moción non vai ter recorrido, vale? Porque non nos van, ojalá nos devolverán estes cartos, que son dos veciños de Boiro, que os pagaron eles, no cano. Pero xa llos pedimos todos, que a nós tamén nos fan falta. Xa llos pedimos todos. E que a solidaridade a entenda o Partido Popular da Xunta de Galicia, independientemente da cor política. Isto canta moito, non? Ou só as necesidades están nos concellos do Partido Popular? No. Pero fai política partidista o Partido Popular cos fondos que recauda aos veciños de Boiro. Repito, desde o ano 2019 temos a conta 2.370.000 euros. Con eses cartos sobraban para cubrir o saneamento da conca do Río Coroño, de Landeiras, de Triñáns, que tamén hai unha zona que se necesita, e de calquera outro punto, hasta, podemos nos plantear a reforma integral da depuradora, o que faja falta. Hai carto bastante. Pois isto ten recadado Aguas de Galicia, e o que estamos solicitando con esta moción é que non lo devolvan, E mire que fago esforzos por ter unha relación cordial co Bloque Nacionalista Galego. Non me tirde de absurda esta moción, por favor, pero parecelle de verdad absurdo que pidamos que a Xunta devolva ao Concello de Boiro que lle ten quitado aos nosos veciños. O Bloque parecelle absurdo eso. Bien, vou a intentar, xa que se fixo mención ao problema que hai da auga, que nós somos coñecedores tamén, porque tamén nos chegou por parte dos veciños. É verdad, estamos levando a cabo a solicitud de informes, solicitud de unha auditoría tamén a intervención, a ver cal foi o motivo de por que se fixo o cobro, desta maneira tan especial que se fixo. Non entendemos, nos primeiros informes que nos chegan, hai que aclarar que o que se está cobrando son as lecturas reales dos contadores, porque nos ao principio tiñamos incluso medo de que houbera algún erro no padrón, porque se houbera a cobrar unhas cantidades que non son as que se leron, estás a cobrar as cantidades que se leron, pero, entendemos que, pode ser motivado a unha estimación que se fixo errónea no seu momento, que agora genera uns custes elevados nos pagos. Intentaremos tamén ver as medias do pago dos abonos dos distintos usuarios durante estes anos para ver que non haya ninguna alteración. Por aclarar aos veciños, porque hai xente que está pensando mal por aí, pois aclarar aquí públicamente, vostedes xa o saben, porque forman parte deste pleno, evidentemente, pero non hai ninguna suba da auga, nin do lixo, nin do saneamento. O sea, non hai ninguna, hai un cobro distinto en esta ocasión. Temos que ver onde está a causa e o motivo e depurar responsabilidades. Isto é o que hai, sei que lle afecta e isto non pode pasar, vale? Por iso temos que ver onde está o problema para que non se repita sobre todo, vale? Nada máis, repito, esta moción vai, ademais que se envía ao presidente da Xunta, á conselleira de Medio Ambiente e ao director de Augas de Galicia directamente, que nos devolvan o que nos teñen cobrado. Son 2.370.000 desde o ano 2019 e aquí Augas de Galicia non leva invertida absolutamente nada. A ver se o anuncio que nos fixo xa a conselleira vai a bo porto e se acaba por certificar. Mentras tanto, esta moción que lle parece absurdo ao Bloque Nacionalista Galego que lle volvan os cartos aos veciños de Boiro, pois nos a planteamos para... Non é ilegal que nos devolvan os cartos, non é ilegal, non é ilegal que nos devolvan os cartos, non. Eso, planteámola para que se teñen a ben, a apoyen e podamos mandarlla a quen corresponda. Moitas gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención, señor Triñáns, ten a palabra.
Decía un sabio filósofo español dos últimos tempos, chamado Mariano Rajoy, ser solidario está bien, pero ser solidario a cambio de nada non pode ser. Ten grandes frases. Non iba a intervir neste segundo turno, pero vexome na obriga de xustificar o voto e de por que o manteño. E o manteño porque eu son veciño de Boiro e, además, parte, pola agrupación que me presento, defendemos Boiro, e, repito, non pode ser que nos estean recaudando de parte de Aguas de Galicia todos os veciños de Boiro unhas cantidades e non vexamos un peso. Eu non sei se hai que pedir hasta o último céntimo, non sei se é posible ou non é posible devolver as cantidades de forma íntegra. Estou seguro que o goberno de Boiro, se a Xunta lle dá algunha fórmula distinta para darlle 2 millóns de euros, tampouco ten problema, verdade? O importante é que den os cartos, que busquen a maneira. Bien, antes decía, non quero facer de abogado do señor Díaz, que tampouco quero facer abogado do goberno de Boiro, pero que este é algo que nos afecta a todos e que polo tanto está máis que xustificado. É dicir, se pagamos, temos que ter servicios. Que hai que ser solidario, de acordo, para iso pagamos impostos, pagamos todos uns impostos e algúns ao mellor reciben menos dos demais, pero todos reciben algo, sexa en forma de mantemento das estradas, sexa en forma de servicios, ao mellor algún paga unha seguridade social e nunca va ao médico e se muere con 100 e pico años sin pisar un médico porque ten unha salud de carballo. E outros non damoslle pérdidas ao sistema. Pero eso non quere dicir que o servicio non estea aí, polo menos dispoñer del, se nos fai falta. En este caso, estamos pagando e non dispoñemos de absolutamente nada, e fainos falta. Presentei antes unha moción, como ben dixo o señor Ruiz, no que expoñía unha necesidade clara e evidente. De hai máis de 15 anos que quedou aquelo ali parado na cuncheira. Entón, claro que nos devolvan, dame igual, eu non sei se o goberno lle dá igual, xa explicará agora o señor Ruiz, tampouco xa digo, non quero poñer palabras na súa boca, como si es en especies, como si es da forma que sea, pero que nos devolvan os cartos de alguna maneira, que vexamos realmente o por que pagamos. E tamén lle digo unha cousa, aplíquense o conto, porque está moi ben exixirlo á Xunta, pero volvolle a repetir, este ano o goberno recaudou 1.190.000 euros de rodaje e gastaron 400.000. A mellor sei que os impostos non son finalistas, pero, intentemos que polo menos as cantidades sexan os máis xustificadas posibles. É dicir, está ben exixirlle á Xunta, pero tamén seamos consecuentes nós e sean consecuentes vostedes, que son os que están no goberno, con maioría absoluta, con mesma cuestión. Segundo turno, señora Silva. Segundo turno, señor García. Gracias. Pues nada, vamos ao asunto. Mire, habla usted de que recaudaron, desde que gobernan ustedes, 2.300.928,17 céntimos. Eso é incluído IVA, que non é de Aguas de Galicia. Vale. Porque o que leva recaudado Augas de Galicia desde que a implantación do canon son 3.872.069,60 euros do Concello de Boiro, desde que se implantou o canon. Por iso non cuadran a veces os números. En canto a que di que non se fai, que se fai, a exposición que está. Mire, en primer lugar, vamos a aclarar, que son a información que me pasan de Aguas de Galicia, o que é o canon de auga. Tal e como recolle a Lei 9/2010 de Augas de Galicia, o artigo 44, os fondos recaudados polo canon da auga deben ser destinados a varios programas de gasto con fins específicos. En primeiro lugar, os recursos deben empregarse na prevención da contaminación das augas e na recuperación e mantenimento dos caudais ecolóxicos, esenciais para asegurar
a sustentabilidade ambiental dos ecosistemas acuáticos. A segunda finalidade é garantir a consecución dos obxectivos medioambientais definidos pola legislación e pola planificación hidrolóxica, apoiando así o financiamento dos custos asociados ao investimento, explotación e xestión das infraestructuras hídricas necesarias para manter o ciclo da auga de maneira eficiente e sostible. Ademais, o artigo tamén prevé que unha parte da recaudación se destine ao apoio económico ás administracións que teñen competencias na xestión do ciclo urbano da auga dentro da Comunidade Autónoma de Galicia. Isto inclúe os gastos que as entidades locais ou regionais poidan ter na mellora das infraestructuras e na xestión do recurso hídrico. Por último, o artigo tamén permite que os fondos se utilicen para cubrir calquera outro gasto necesario para o cumprimento das funcións que lle corresponden ás augas de Galicia, asegurando que a xestión do recurso hídrico se realice de maneira adecuada e conforme ás necesidades medioambientais e sociais. No período 2012-2024, recandáronse en Boiro 3.872.069,60 euros. Isto é o dato que me traslada Aguas de Galicia. Antes de 2012 non existía como tal o canon de auga, o decreto relativo ao canon publicouse nese ano. Por lo tanto, o canon non sirve só para o cofinanciamento de obras, tamén para costear o mantemento fluvial, o programa de control de vertidos, as asistencias aos concellos en materia de saneamento e o resto de servicios que se prestan ao dominio público. Por poner un exemplo, a traída da auga do Ulla, da cual tamén se beneficia Boiro. En canto ao investimento de cada concello, é preciso aclarar que toda a información ao respecto poden consultar nas resolucións das liñas de axudas que a Xunta de Galicia publica no DOGA, ao que hai que engadir todo o investimento móveis que se pode consultar no perfil da contratación da Administración Pública. Ademais, non hai que esquecer todo o investimento que desenvolve a Xunta de Galicia para cofinanciar obras municipais en apoio sempre é a mellora dos servicios locais para que sexan máis eficientes e eficaces. Este cofinanciamento faise tamén sempre público a través dos convenios de colaboración que se asinan con cada concello en cuestión. Mire, ora teño aquí unha serie de obras e subvencións cobradas. Pasa que as obras veñen incluso de anos anteriores ao cano, pero eu sumei as que hai desde que hai canon. Este ayuntamento case cobrou 3 millóns de euros, se invertiu directamente en adjudicacións directas, despois sabe que a veces, como pasará ca cachada, hai liquidacións a maiores das obras, pero as adjudicacións foron de 2.832.223,61 euros, eso desde o 2012. Pero es que o Concello de Boiro, desde o ano 2010, recibiu, estou falando de inversión solas, aparte das subvencións que dan a maiores, 6.091.240,31 céntimos, é dicir, casi 7 millóns de euros. Hombre, venir a tal, por iso lle digo que hai que ter un pouco cuidado. Evidentemente, mire, nós, cando estuvemos gobernando entre a obra, concretamente, entre, a ver, nas nuestras están a partir de aquí. Bien. Nos recibimos, cando estábamos chegando nos ao final, o novo interceptor da praia de Barraña, que recibimos nos daquela, era do goberno anterior, pero recibimos nós. Mellora que esa obra xa costou 2.800.000, 1.785.000. A mellora do colector do Río Obreiro, obra que foi durante o seu mandato, o que chamamos o Río Obreiro, 1.752.000. A mellora dos bombeos de Esteiro e Subuqueiro, 783.000. Mellora do pozo de bombeo e obra chegada no tanque de Tormentos de Barraña, 57.000, mellora do sistema de saneamento en Boiro, 60.000, outra actuación no cauce do Río Obreiro, 12.826. A ver, evidentemente, por eso, cando yo hablaba de solidaridad, non en el sentido que le quieren dar a ustedes, a ver, el canon de agua se priorizan por parte de, y yo creo que Aguas de Galicia es bastante serio en eso, as necesidades e sobre todo por unha cosa fundamental, como din vostedes, o saneamento das rías, ¿no? Se priorizan por las necesidades. Aquí concretamente, un ayuntamiento limítrofe a nós, que creo que están ahora con ese tema, había unha depuradora que non funcionaba,
que era a famosa depuradora de Rianxo, non? Bueno, pois está invertindo aí. Cando nós teníamos o problema do Río Breiro que colapsaba a depuradora, e se invertió antes aquí que allí, porque tamén provocaba vertidos. Ribeira tiña un emisario que non tiña depuradora, fixeron unha depuradora, e o tema do canon de agua, evidentemente, a mellor durante un período, é deficitario para o Concello tal, pero non se fai, este tipo de obras non se fai con un ánimo de perjudicar tal, sino dunha redistribución e dun claro estrategia de estructura para el saneamiento das rías e para el tema del agua. Despois, evidentemente, usted dijo antes que estuviera con la conselleira, sí, le entregó usted, y es el segundo año tal. Bueno, yo no sé si le entregó el proyecto, que eran 3 hojas, me imagino que sería la carátula del tema, ¿no? ¿Sabe cuántas veces nosotros fuimos para el tema del río Breiro a Augas de Galicia para conseguirlo? 4 años. Se hizo en nuestra segunda legislatura. Nosotros para esa obra estuvimos 4 años llamando a la puerta, como dicen que es en contra tal. Sin embargo, cuando fuimos a Alicia en el País de las Maravillas, a la Diputación, para arreglar el tema de la cachada, que nos dieran una pequeña cantidad para arreglar parte del tejado de la piscina, creo que ya se lo comenté alguna vez, nos pidieron un geotécnico. No sé si le pidieron a ustedes un geotécnico para la reforma de la cachada. A nosotros nos pidieron bueno, a obra distinta, non, evidentemente, pero bueno, que nos pidieran un geotécnico, pues bueno, sorprendeunos un caso. Casi votamos 2 anos a voltas entre escrito vai e escrito ben para o que daban para aquel momento. Por iso, votar e tal. E depois di que se dan en porcentajes. Hombre, hai que mirar tamén en cuantos ayuntamientos gobierna el PP y en cuantos gobierna el resto de partidos, ¿no? Entonces, a lo mejor los porcentajes se aproximan al número de ayuntamientos, ¿no? Es que, de verdad, venir con esto tal cuando los números son claros, y es más, yo creo que son bastante favorables en cuanto a la inversión de Aguas de Galicia en... Pero, oiga, la Diputación tiene mucho dinero, ¿no? Créeme. Y sobre todo, fíjese que la Diputación hasta se permite tener un restaurante en el Pazo de Mariñán, pagado por el dinero de todos los vecinos de la provincia de La Coruña, y llevar a alcaldes y acompañantes allí a comer, invitados por el señor presidente. Y creo que no veo a muchos pagando de su bolsillo en el Pazo de Mariñán. Pero, oiga, pues a lo mejor, sin hacer tantas aventuras en esas cosas, y se piensa también en la redistribución. Pero mire, esto es una fiscalidad, por lo que ve usted, singular, como piden ahora los catalanes, ¿no? Que a lo mejor nos la intentan vender, y es una financiación singular, ¿no? Como quieren darle ustedes a Cataluña. Pues imagínense que empiezan a pedir una financiación singular todos los ricos, que nos pasará a las comunidades pobres, ¿no? Pues ya le digo, la financiación singular va de acuerdo más o menos según quien esté gobernando y según cómo quiera vender el relato, ¿no? Es que me sorprendió. Yo creo que además presentaron ustedes esta moción cuando vieron que presentara yo la de por la entrada. Sí. Evidentemente van a decir que no, pero yo creo que sí. Pero mire, lo que tienen que explicar es lo que le dijo aquí la compañera del BNG. El tema del agua, dice usted que ha pedido una auditoría. Mire, en el último pleno, coja usted la grabación, le pregunté yo en ruegos, en preguntas, qué pasaba con los recibos del IBI. Es más, dice, es que eso ya pasaba antes. Y dije yo, no. Pudo haber pasado en algún momento determinado, pero no. Pero sin auditoría le voy a decir yo lo que ha pasado con los recibos del agua. Pasar con los recibos del agua es que no se han hecho las lecturas. ¿Y sabe por qué lo sé? Porque le he pedido a gente los recibos. Y hay bastantes trimestres que pone metros cúbicos de agua cero, y se le ha hecho una estimación a la baja.
Entonces, ahora cuando ustedes han ido a regularizar, que es su obligación, cuidado, que eso no tiene nada que ver. Y yo se lo dije en aquel momento, que lo revisaron sobre todo por una razón, porque están los recibos domiciliados y a muchas familias les hacían un agujero. Cuando han regularizado, pues han recibido el pago, por agua que efectivamente está consumida, que en eso no lo pongo en duda, que quede claro. Pero sí me parece injusto que no es responsabilidad de las personas que no se haya hecho un servicio eficiente del servicio, ¿no? Que para eso lo pagan. Entonces, lo lógico es que, ya que la responsabilidad no es del vecino que paga, si hubiese esa cantidad que viene a mayores son los recibos, que en algunos casos es una auténtica salvajada. Yo he visto un recibo que ha pagado 300 euros más, 350 y algo, no sé el pico exacto, eran 357, una cosa así. Era una auténtica salvajada. Como le dije, les aparecen cargados cuando ya están y ya no tiene solución. Lo lógico, una vez detectado el problema, y con esto no me quiero poner una medalla, yo se lo dije a usted en el pleno en ruegos y preguntas, oiga, ¿qué pasa con esto? Pues si efectivamente hay que cobrarle a la gente, lo lógico es pues pasárselo en varios recibos para que las economías familiares no sufran. Porque miren, cantidades desorbitadas, puede comprobarlo. Si realmente hace la auditoría puede comprobar, hay cantidades desorbitadas en los recibos del agua. Y traer esto, pues para tapar una torpeza, pues yo no lo entiendo. Y la torpeza era fácil de explicarlo. Oiga, pues mire, nos hemos equivocado, no se hizo bien, pues a lo mejor incluso, ya que lo hicimos con unas estimaciones mínimas, a lo mejor teníamos que haberlas subido mal, porque no fuimos a la estimación mínima, pues oye, sí, porque usted y yo lo sabemos, y creo que lo sabemos cualquiera que quiera entender el tema sin ánimo de crítica. Es decir, si usted me gira a mí una estimación de 50, 60 euros, que puede ser lo que gasta más o menos una familia, sin mirar tal, pues yo no me parece mal. No voy a decir absolutamente nada, si a lo mejor el trimestre pasado me ha cobrado 50 y me pasa 60, pues bueno, digo, bueno, pues a lo mejor he pasado el verano, tal, perfecto. Lo que no puede ser es, si en vez de pasarme esos 50 o 60, pasarme 30 o 40 y ahora pegarme un palo de 120, 150 euros por encima. Porque hay familias que se han dado cuenta cuando se lo han encontrado cargado en sus bancos, ¿no? Y no se puede retroceder. Porque usted y yo sabemos lo que pasa cuando se retrocede, ¿verdad? Que aún por encima tendrán que pagar el recargo correspondiente. Y esa es la realidad. Y asumir que se ha cometido un error, pues oiga, pues no, tampoco está difícil. Igual que se sale para criticar a las conselleras, consejeros, que la Xunta aquí, que la consellera, se sale para hacer fotos de qué guapos somos todos y demás, se puede dar una rueda de prensa y decir, mire señores, hemos cometido este error, vamos a ver cómo lo solucionamos, evidentemente, y ya le digo, el agua está gastada en la mayoría de los casos, que puede haber algún error, pues lógicamente, pero bueno, en la mayoría de los casos, por no decir en el 99%, es correcta las lecturas que se han hecho, pero el perjuicio se lo está haciendo por una mala gestión del servicio de aguas. ¿Qué responsabilidad? Van a decir, no, es que Pepito, que venganito. No, es responsabilidad, ustedes que estaban en la oposición también, o los que estuvieron, del equipo de gobierno. Y se la tienen Luis, y la tenéis que comer como nos la comíamos los demás. Vale, entonces, y la gestión, pues tendrás que pedir las responsabilidades que correspondan a quien corresponda, evidentemente, pero hay que dar la cara. Y no decir, porque se está diciendo, tendrá una fuga en la casa. Joder, porque a la cantidad de gente que debe tener fugas en la casa, agua debe correr, debe haber un tsunami llegando a Cabo de Cruz. A ver, hay que ser un poco con las respuestas que se dan, ¿vale?, a los vecinos que vienen aquí. Entonces, ya le digo, cuando se cometen errores en el servicio del agua y sobre todo cuando le va a los vecinos al bolsillo, pues oiga, pues mire, ha habido un error, pues tiene usted razón. Y si hay que pedir disculpas, se piden y se les explica dónde está el error. Y si la gente ha usado el agua, porque lo ha usado, ya le digo que salvo alguna excepción que es rarísima, pero que la puede haber, se ha consumido el agua. El último día de este mes
creo que es el último día para cambiar los, ya se lo pregunté yo hace 2 o 3 plenos, para cambiar los contadores. Yo no sé quién tiene la potestad sancionadora. Si es del Concello, que es el que pone el agua, me imagino que no sancionarán a nadie, porque no se puede cambiar un contador del agua sin su autorización. Si es de una autoridad supramunicipal, a ver quién es el responsable por no cambiar los contadores, que saben que tienen que cambiarlos. Y que estamos a final de mes, es que no se ha hecho, ni se sabe nada, ni quién va a pagar esos contadores. No es es una gestión, y en esto me va a perdonar, no tiene la culpa el empleado de turno. Es una responsabilidad de ustedes. Y yo creo que los he avisado con tiempo de este tema. No lo han hecho. Bueno, oiga, ustedes sabrán por qué. Nada más, muchas gracias. Bueno, y le anuncio que vamos a votar en contra, lógicamente. Moitas gracias, señor García Díaz. Señor Ruiz, ten a palabra no segundo turno. Gracias por contestar algunha das cousas que se dixo. A Diputación ten cartos, evidentemente que ten cartos. O que non fai a Diputación é verllos quitar a xente de Boiro, como fai Aguas de Galicia con estes 2.370.000. A Diputación efectivamente ten cartos e o reparte equitativamente a todos os concellos con criterios obxectivos, sexan do color político que sexan, que non é tal e como planteamos nós na moción, non é o que se está a facer por parte de Aguas de Galicia, e en certo modo as verbas que acaba de usar o voceiro do Partido Popular ben me dá a razón, porque claro, a nós nos dieron, claro, claro que sí, a nós non, claro. Pero eu dixeno antes, está facendo un uso partidista dos fondos que son de todos, da recaudación que se lle está a retrotraer aos veciños do noso Concello, e en 6 años aquí, con todas as necesidades que lle temos manifestado a Augas de Galicia, non estiveron aquí a nada, e o que estamos a pedir, e é a moción que presentamos, que nos devolvan o que lle teñen quitado os veciños de Boiro e que nos obliguen, si queren, a que invirtamos no ciclo integral da agua, que non temos ningún problema. Ningún problema. Que nos digan como temos que facer, que non temos ningún problema en invertir eso que nos quitaron aos veciños de Boiro, en invertilo no ciclo integral da agua. Por falar un pouco do tema da auga, bueno, a mí me sigue sorprendendo como se adianta vostede aos problemas. Me sigue sorprendendo, vale? Porque xa anunciou o problema antes de que saliran os cobros. Bueno, me sigue sorprendendo como se adianta vostede aos problemas. Que se cometeu un erro, é evidente que se cometeron erros, é evidente, porque senón a xente non estaba molesta, e imos dar conta, xa hai que pedir disculpas, evidentemente, pedímola xa, ahora mismo, evidentemente que se cometeron erros, e se lle vai a dar cumprida información aos veciños de que foi o que pasou e que foron as causas que tiveron como consecuencia este cobro irregular que non se tiña que haber producido. É evidente que non se tiña que haber producido. Repito que estamos solicitando os informes, posiblemente os tiros vayan por donde vostede di, porque o primeiro que fixemos foi facer unha comprobación das lecturas, pois había algún erro, vale? É o primeiro que temos que ver. Hai un erro nas lecturas, hai que corregir algo, non, as lecturas son correctas, pero a hora deste último cobro do ano, bueno, pois é exagerado porque se fixo, posiblemente, non teño todos os datos, pero posiblemente, unha regularización por un cobro que se fixo con anterioridade menor ao que tiña que haber sido. Entendo que as cousas irán por aí, repito, cando teña todos os datos, terán os veciños cumprida a información de que foi o que pasou e poñeremos as medidas oportunas para que non se volva a repetir. Nada máis. Moitas gracias. Vamos a votar este punto número 7 do orden do día. Votos a favor. 10 votos a favor. Votos en contra, 4 votos en contra, abstencións, unha abstencións, por cal queda aprobado este punto número 7 do orden do día. Bueno, actividade de control, dación da conta das resolucións da alcaldía e dación da conta de informes trimestral de PMP e morosidade. E nada, rogos e preguntas. Sí. Empezamos por ali por señor Triñanes. Sí. Teño varios
teño varios rogos, moitos deles xa teñen trasladado ao goberno, pero os veciños siguen esperando. A marquesina de Cabo de Cruz, vostede diante de min, dixo aos veciños dali da zona da praia da Ribeira Grande, que en un mes tiñan a marquesina, estaba diante miña, había xente mirando, tiñan un mes a ver se tiñan a marquesina. Agora resulta que ven a principios do ano que ven, pois para a situación bollante que ten o Concello, ter que esperar un ano. Eu xa lle dixen unha vez que o atopei, eu recordo que o señor Dieste puñía marquesiñas en Boiro e facía os presupuestos en 15 días, a de Brión puxeron en 15 días. Está aí o señor Dieste. Non sei como foi o tema, pero eu recordo que pediron a marquesina e en 15 días estaba posta. Entón, pois, bueno, nada, terán que esperar hasta principios de ano, pero é que os rapaces mollanse e xa hubo 2 ou 3 borrascas e as que virán daqui a principios de ano. Entón, eu non sei se poden atopar por aí tamén. A xente deulle unha solución que podía ser, bueno, a que está posta, intentar ubicala mellor e intentar adaptala. Sabe que a parte de arriba está aberta e tal, pois polo menos como solución provisional, tampouco o fixeron. Entón, a ver se, porque os rapaces mollanse todos os días, eu, sinceramente, se non o quere facer porque yo pido eu, fago para que polo menos os rapaces non se mollen. Hai 5 meses fixenlle un escrito polo tema de que a ponte que cruza o río Beluso á altura de Boimazán, pola que pasa o camiño a Orixe, que eu lle a Barandilla, coméntame, preguntei aos veciños hai unha semana, e está a Barandilla igual sin poñer, e é un peligro. O detalle de todo isto é que eu dixen yo antes do verán, que é cando esa ruta de sendeirismo ten maior afluencia, pasou o verán e non se puxo a Barandilla. Bueno, a ver se non chega ao verán que ven. Hai unha farola no centro social, na Praza da Terceira Idade, que está medio inclinada, e está así o chan roto, ten unhas grietas grandes, e, bueno, coméntame os veciños que teñen medo que en calquer momento poida caer ou así. A ver, é complicado, porque aínda non é moita inclinación, pero, bueno, se se deixa da man de Dios, acabará caendo. Sobre todo cos temporales que temos por aquí. Despois, temas de piche, xa que falaba antes de que vostedes gastaban pouco en pavimentación, pois voulle dar unha idea. A calle ancha, a Avenida da Constitución, a altura de, bueno, esta parte de aquí, a que está paralela a isto, presenta un deterioro bastante importante. De feito, no mismo paso de peatóns da Caixa Galicia, hai xa un bache que, bueno, máis de un le han levado un susto. De momento que eu sepa non caeu ninguén, que eu sepa. Pero algún susto xa me teñen dito que hai por aí, efectivamente, fun mirar, paseo por aquí agora antes de vir ao pleno e me collen o pé. E en un paso de peatóns. É dicir, como vayas un pouco despistado, espárraste. Pois, bueno, aí teñen vostedes en onde invertir en pavimentos. Bueno, e de paso tamén digan ya a Xunta que, para que vexa que non solamente meto con vostedes, digan ya a Xunta que a C305, a altura de cima de Vila, tamén necesita un pavimento novo, porque aquelo, os baches tamén valen para poñer peixes. E despois, se me permite o señor alcalde, voulle facer un rogo, pero antes quería facer unha breve, un minuto, exposición, porque vostede mo pideu. No anterior pleno decíame, voulle pedir unha rectificación polo tema de se poñíamos os cartos ou non os poñíamos, por o tema das brigadas forestais. Bien, entón eu fixen o traballo. Digo, bueno, a ver se teño que rectificar, e vou rectificar. Vou rectificar, pero a mí non lle gusta a rectificación. Vostede aquí, sinatura do alcalde no lateral, non se preocupe que o rogo fago yo ao final. Sinatura do alcalde no lateral, ten conveniado ca Xunta de Galicia recibir 40.000 euros durante este ano e outros 40.000 no 2026, firmado o 25 de 4 de 2025 ás 13:24 horas 14 segundos, firma electrónica. 40.000 euros por parte da Xunta de Galicia para a Brigada de Incendios. Ben. Vostede fai a licitación, a ver se a topo, teño aquí moitas, por 38.800 euros.
Ni siquiera os 40.000 que lles dá a Xunta. O Concello de Noia, Noia, 2025, 45.225, máis IVA. O Concello de Rianxo, 49.392, máis IVA. O Concello de Pobra do Caramiñal, contrato a 3 anos, que lle fixo a mesma empresa para curarse en salud, 130.679, unha media, por ano, 43.500 euros. Ames, contrata a brigada propia, máis de 40.000 euros para a brigada. Concello de Outes, exactamente igual que o de Ames. E mirei así casi todos os que puden, non me foi posible conseguir todos, pero dos 300 e pico que hai en Galicia, mirei casi todos. Cumples unha constante. Todos aqueles concellos con que aportaran 1.000 e pico euros por riba do que poñía a Xunta de Galicia, todos conseguiron licitar. Iso sí, os que aportaron menos do que poñía a Xunta de Galicia só conseguiu licitar un, que licitou o mismo que Boiro, que foi o Concello de Frades, que licitou tamén 38.500 euros e conseguiu sacar a licitación adiante. Entón, claro, vendo estas estadísticas, o meu rogo é, home, non lle pido que poña o que non hai escrito, pero, polo menos, a última, a do Concello da Pobra de Caramiñal, 43.500 euros, a ver se pode subir hasta esta cantidad de licitación e a ver se non queda deserta. Porque, repito, que outros concellos o fagan con menor, como di vostede, con menor opulencia económica que Boiro e sean capaces de licitar e Boiro non, pois, en fin, rógolle que para a próxima vez que sala esta cuestión, pois, poña unha cantidade que realmente poida ser a licitación. Moitas gracias. Moitas gracias. Sí, ten a palabra. Bueno, pois, nós temos un rogo tamén, é evidente que vai en línea co que viñamos falando. Por parte dos cidadáns, rogamos que desde xa se pase o recibo da auga de lectura real dos contadores, de maneira, se deixe de facer a lectura de maneira estimada. Todos aqueles usuarios que veñan ao Concello con dúbidas, por favor, que se lle aclare de maneira correcta. Gracias. Muy bien. ¿Tiene la palabra? Sí, muchas gracias. Bueno, yo es un ruego lo que hablé en el tal. Que, un inciso antes, si estoy enterado, a mí me vinieron por la gestoría con los recibos, somos parte de la oposición, cumplirían ustedes. Sí, non faga así, que os míos non o mirei. E me dixeron, es que non se dice mirar, e yo me dije, oye, tienes que preguntar en el Concello, yo no sé de qué va. Y me trajeron todos los recibitos del último año y pico. Y ponían lectura cero. Que sí, Luis, que sí, que sí, que sí. Lo que pasa... ¿Qué? ¿Perdón? Hombre, pues mira, lo curioso es que vinieron dos personas. No soy yo y esa persona, es que hay dos más. Es que eso es lo triste. Pero lo más triste es que el tema de los contadores, eso sale en toda la prensa nacional, ¿eh? Y creo que eso no es no me he enterado antes que nada, yo me he enterado a la vez de que lo habré leído. Y creo que lleva casi 6 meses a vueltas con esa historia. El ruego va en ese sentido. Espero que, visto la cafrada que se hizo con el tema de los contadores, de las lecturas, pues que se cambien los contadores sin cargo a los vecinos, ¿no? Y sobre todo, a mí me preocupa... No, sí, claro, por supuesto. Oye, con esa bonanza económica de la que presume, pues que menos, ¿no? Tal. Además, ya debía ser de lectura automática con el verifactu, y cargarlo ya automáticamente desde el propio contador a la cuenta del vecino. Se lo digo más que nada por una preocupación sobre todo para que no tengan los... y esto no es con ánimo de crítica política. Yo no sé quién tiene la potestad sancionadora y que se dice que puede haber sanciones. A ver, por los artículos que he leído, que puede haber sanciones y como no sé, si lógicamente el ayuntamiento ya sería la leche, ¿no? Que lo mandaréis sin haberlos cambiado. Pero si es una entidad supramunicipal, creo que no es el único ayuntamiento que tiene el problema. Entonces, oye, pero preocupa, evidentemente. Vale, nada más, gracias. ¿Alguna pregunta más? Sí. Por un lado, un rogo que me comentou antes de entrar, como podestes ver o compañero Xaquín, que está aí sentado,
que si podían chegar xa pois algún entendemento co tema da exposición Mar de Boiro, que parece que tiñan algún problema para continuar a súa exposición ali no local, e que un dos problemas, non sei se era o RC, que xa ten subsanado, non sei se había algún problema máis, pero sí que me gustaría que chegarades algún entendemento para continuar con esa exposición. E despois creo que xa vos puxates en contacto, mandei-vos o mensaje tanto a Luís como a usted, o señor alcalde, respecto ao Rally de Noia. Creo que xa Marcos se puxo en contacto con eles, me dixeron, pero bueno, sí que me dixeron que non demoraran demasía, porque debe de urgir bastante, bueno, pues que teñan en conta que lle urge e que non deixen atrás o tema, sin máis. Moi ben, algo máis? Nada, eu simplemente hoxe vou facer unha excepción e vou contestar, e, bueno, vou contestar co mismo talante que yo contestou o meu compañeiro. Ao mellor ten que usted aprender a ler, foi 47.000 euros, non 38.800, claro, 47, pero, bueno, ten que aprender a ler. Bien, e agora creo que hai unha pregunta aí dun veciño. Espera, que xa lle pasan aí o micro. Sí, díganos. Hola. Hola, buenas. Era para comentar o tema de que o ano pasado, por esta fecha, había pasado por aquí e se me decía que, como non tiña, non era traballador do Concello, non me cubría o seguro de responsabilidade civil. Desde febreiro, son socio do Club de Xubilados que teñen o seu seguro de responsabilidade civil, co que xa quedaría cuberto ese problema. E levo avisado ou puxen en conocemento de que xa tiña aí ese problema solucionado, pero pedín a ver se para Semana Santa se podía abrir. Nada, que a secretaria sempre dependía o que é o tema da secretaria, que tiña que revisar o convenio. O que firmamos no 2018 foi entre o alcalde a máis eu, e sin necesidade de que a secretaria estuvese con unha serie de condicións que fun cumplindo perfectamente. E, bueno, a miña intención sería seguir aí. Empezar a quitar todo por problemas que tuvera con humedades, que me entraba, tiña goteiras, empecé a quitar o material, porque en esas condicións pues, me daba pena que eso se fose estropeando. Pero me recomendaron o que falase cos colexios e institutos. Pasou o director do colexio de Cespón a botar un vistazo, o colexio de Cabo de Cruz me comentaron de que teñen que falar co AMPA, pero sería para pasar con 40 rapaces. E a encargada de actividades do Instituto da Espiñeira, que tamén, eso, que ten que falar, pero que lle pareceu boa idea o de pasar por ali. E o ano pasado as visitas foron 230 do catamarán que pasaba por ali e 270 visitas que hubo tamén de xente aí cos seus comentarios que trouxen aí o libro de visitas con que a xente estaba encantada dese servicio. Arousa Norte puxo un panel ali no que unha das cousas que comentan é que
a importancia dese sitio para que a xente que pase por ali ou veña por aquí por Boiro pois poda acceder a todo ese conocimento do que é o mar e a xente, o traballo da xente en Boiro. Aí, bueno, eu xa digo, é dicir, eu non cobro nada. Non é que veña a pedir unha suba de soldo ni nada por o estilo. Eu o único que pido é poder seguir con esa actividade polo interés de o resto da xente. E, bueno, aí espero comentarios. Moi ben, moitas gracias. Tomamos nota. Moi ben, finalizamos o pleno. Moitas gracias.